Boa tarde, benvidas a todas e a todos. Damos inicio a esta nova sesión plenaria do mes de novembro. Vamos a comezar lendo unha declaración institucional que foi consensuada por todos os membros da corporación e que basicamente recolle as ideas forza que se fixeron este ano, que se usaron este ano no manifesto e que se acordaron dende o Consello de Igualdade deste Concello. Paso a dar lectura ao texto que di desta maneira: a Corporación Municipal de Cangas, por acordo unánime de todos os grupos, manifesta o seu firme compromiso na loita contra todas as formas de violencia que se exercen contra as mulleres. A violencia machista é unha das maiores vulneracións dos dereitos humanos do noso tempo. Non entende de fronteiras, idade, nin condición social e continúa a segar vidas, limitar liberdades e quebrar proxectos vitais. Tal e como sinalan Nacións Unidas, unha de cada 3 mulleres no mundo sufriu violencia física ou sexual ao longo da súa vida. No noso país, máis de 50 mulleres foron asasinadas o último ano polas súas parellas ou exparellas. Detrás de cada cifra hai unha historia rota e unha familia marcada para sempre. A violencia de xénero maniféstase de múltiples formas: agresións físicas, psicolóxicas, sexuais, económicas, institucionais ou dixitais. Cada unha delas é unha expresión do mesmo sistema de desigualdade que segue ameazando a liberdade e a vida das mulleres e das nenas. Condenamos tamén con rotundidade o acoso e a violencia que se exerce a través das redes sociais e da tecnoloxía, unha realidade crecente que afecta especialmente as máis novas. Neste día, o Concello de Cangas reafirma o seu compromiso coa igualdade e coa protección das vítimas. Este ano, ademais, o Concello acordou coa Policía Local a adhesión do municipio a un sistema integral de protección ás vítimas de violencia de xénero, Biogen, un paso esencial para reforzar a coordinación institucional e a resposta fronte á violencia machista. Reclamamos que non haxa retrocesos nas políticas de igualdade e exiximos recursos suficientes para garantir a protección efectiva das vítimas, así como a prevención a través da educación e da sensibilización. A igualdade, a empatía e o respeto deben ser valores transmitidos desde a infancia para construir unha sociedade libre de violencias. Expresamos tamén a nosa solidariedade con todas as mulleres que sofren violencia máis alá das nosas fronteiras. Lembramos especialmente as mulleres palestinas que padecen o horror da guerra, da ocupación e da vulneración sistemática dos seus dereitos, tal e como recolle o manifesto do Consello Municipal de Igualdade. Segundo os últimos datos do INE, en 2024 diminuiu o número de vítimas de violencia de xénero, pero seguimos lonxe de erradicar esta lacra. Cada agresión é unha agresión de máis. Cada muller que sofre violencia é un fracaso colectivo. A loita pola igualdade real e pola liberdade das mulleres é unha responsabilidade de toda a sociedade. Hoxe lembramos as que non puideron sobrevivir e acompañamos as que seguen loitando cada día por vivir sen medo. A súa memoria e a súa forza obrígannos a actuar con firmeza, unidade e determinación. O Concello de Cangas, mediante esta declaración institucional, comprométese a seguir traballando sen descanso pola igualdade, pola prevención da violencia e pola defensa dos dereitos das mulleres hoxe e todos os días. Que a luz que acendamos neste 25N sexa símbolo de memoria, de xustiza e de esperanza. Non pararemos ata que todas as mulleres poidan vivir libres e seguras. E sen máis, vamos a pasar a dar paso á aprobación da acta da sesión anterior, realizada en data 31 de outubro de 2025. Non habendo intervencións, pasamos directamente a votar. Votos en contra, abstencións e votos a favor. Queda aprobado por unanimidade. Queda aprobada por unanimidade e damos paso á aprobación da acta da sesión anterior realizada en data 7 de novembro de 2025. Votos en contra, abstencións e votos a favor. Aprobada por unanimidade. Queda tamén aprobada por unanimidade. O terceiro punto da orde do día
e a proposta de alcaldía sobre a aprobación definitiva da ordenanza reguladora do réxime xurídico aplicable ao servizo de taxi dentro do término municipal de Cangas. Como xa se fixo na aprobación inicial, pasa Sagri a defender ou a explicar a proposta e saímos Xiana máis eu por conflito de intereses. Entón, doulle paso a Sagrario e logo volvemos nos. Boas noites a todos e a todas. Traemos aquí a aprobación definitiva do expediente da ordenanza do taxi e, hubo 3 alegacións que se estuveron reunindo as partes da corporación, no que en algunhas partes sí que se podía meter na ordenanza, outras pois eran inviables legalmente. Entonces, paso a ler. Primeiro, aprobar inicialmente a ordenanza reguladora do réxime xurídico aplicable ao servicio de taxi dentro do termo municipal de Cangas. Segundo, someter dita ordenanza municipal á información pública e audiencia dos interesados con publicación no boletín. E lo leo aquí. Sí, la resolución. Aquí. Vale. Primeiro, asumir o informe dos servizos técnicos de data 19 de novembro de 2025, estimando parcialmente e desestimando as alegacións conforme ao mesmo e polos motivos expostos nel e dos que se remitirá copia aos interesados, xunto coa notificación do presente acordo. Segundo, aprobar expresamente, con carácter definitivo, a redacción final do texto da ordenanza reguladora do réxime xurídico aplicable ao servicio do taxi dentro do termo municipal de Cangas, unha vez resoltas as reclamacións presentadas nos termos que figuran no anexo. Terceiro, notificar o presente acordo aos interesados que presentasen alegacións durante a información pública con indicación dos recursos pertinentes. Cuarto, publicar o devandito acordo definitivo co texto íntegro da ordenanza reguladora do réxime xurídico aplicado ao servicio de taxi dentro do termo municipal no boletín oficial da provincia e tabuleiro dos anuncios do Concello, entrando en vigor segundo o previsto no artículo 70.2 da Lei 7.985 de 2 de abril, reguladora de bases de réxime local. Asimismo, están a disposición dos interesados na sede electrónica deste Concello. Quinto, remitir á Administración do Estado e ao Departamento correspondente da Comunidade Autónoma no plazo de 15 días dende a aprobación, copia do acordo definitivo de aprobación e copia íntegra do texto da ordenanza, así como copia íntegra autentificada da mesma. Sexto, facultar a señora alcaldesa presidenta para suscribir e asinar toda clase de documentos en xeral para todo o relacionado con este asunto. Damos turno de palabra. Aurora, alternativa, BNG. Boa noite a todos e a todas. Ben a pleno a aprobación definitiva da ordenanza reguladora do servizo de taxi. Como xa apuntábamos no pleno da aprobación inicial, o período de alegacións permitiu mellorar a proposta inicial. As 3 alegacións presentadas foron negociadas co sector e incorporáronse aquelas propostas que supoñían unha mellora no servizo e que ademais reunían o consenso de todos. Algúnas das propostas contidas nas alegacións non puideron incluírse por ser contrarias á legislación de aplicación a este sector. As que sí entraban dentro do que permitía a legislación aplicable, pois foron aceptadas na súa totalidade ou parcialmente. Decir que este é un paso máis na actualización do servizo do taxi, que é necesario continuar, en principio, co estudo das tarifas e coa súa adecuación ao contexto actual. Desde o Goberno Municipal xa iniciamos o estudo de costes para negociar unha proposta de tarifas consensuada, que agardamos poder ter esa proposta en xaneiro e que, evidentemente, esta proposta será para discutir entre os diferentes grupos da corporación e tamén polo sector do taxi. Agardamos poder completar este proceso pois xa a comenzos de ano e ter por fin actualizado e ao día todo o que se refire ao sector do taxi. Por agora nada máis, gracias. Turno para o Partido Popular.
Boas noites a todas e a todos. Bueno, pois, como ben decía o membro do BNG, que foi a persona que levou un pouco a coordinación deste tema, pois, despois dunha aprobación inicial e as alegacións que se presentaron, pois modificáronse algunhas partes do texto. Parecenos positivo nese senso que se poda dialogar e que se negociara con esas partes. Pero, por outro lado, creo que queda no tinteiro sin arranxar un tema peliagudo. Un tema peliagudo porque afecta tanto os dereitos dos usuarios dese servicio, que hai que telos en conta por parte desta sala, como tamén as situacións personais familiares dos traballadores e profesionais do sector. Entonces, creo que desde este grupo votamos un pouco de menos de poder non ter chegado a un punto de equilibrio, que buscar un acordo entre as partes e non pechar en falso, como dá sensación que se pechou o tema. Vamos a falar con claridade: o servicio nocturno, que é unha fonte de conflitos que pode facer que cose este texto cando hubo unha vontade por todas as partes de chegar a un acordo e de poder plasmar un texto que sexa práctico. Pero, desgraciadamente, o tema nocturno é importante, volvo a repetir, tanto para os usuarios, que poden ter a necesidade de ter que chamar a un servicio de taxi ás horas de noite, como para os profesionales que non ven con claridade prestar ese servicio nas condicións que se lle quere impor. Entonces, crea as dúbidas da practicidade deste texto legal. Por agora, nada máis. Vamos a pasar á segunda quenda. Aurora, alternativa. Bueno, boas noites a todos e a todas. Bueno, por parte da alternativa dos veciños, xa dicimos de antemán, nos vamos a non votar nesta cuestión e vamos a explicar o motivo un pouco nas líneas que acaba de explicar certamente o concelleiro do Partido Popular. Isto foi unha ordenanza que quedou en riba da mesa durante moito tempo porque sempre existiu exactamente o mesmo conflicto, que é certamente o turno de noite, non? Estamos aquí para intentar conseguir un equilibrio entre o sector e os veciños e considero que se vai dar para diante a unha ordenanza sin avanzar realmente na parte complicada que tiña esta ordenanza, non? Entón, non estando de acordo coas peticións do propio sector, dos propios traballadores, e que eles mesmos presentaron alegacións ao respecto, por eso non queremos facer unha aportación con o noso voto, pero estamos, digamos que descontentos, por chamarlo de alguna forma, como vai afectar a decisión que se tomou aos usuarios e as usuarias, principalmente na cuestión do turno nocturno. Así o fixemos saber na reunión que tivemos co Goberno, e en este caso nos preferimos, en todo caso, manternos sin entrar en votación. Ben, por falar un pouco máis promovido polo único punto que realmente resultou conflictivo en todo este procedimento de negociación das alegacións, recordaremos que na proposta inicial da ordenanza o que o Goberno plasmou nesa proposta era a obriga por parte do sector de dar ese servicio nocturno. Esa obriga mantense, a pesar de que efectivamente hubo algunha alegación na que solicitaban que directamente se eliminara esa obriga, algo que entendo que estamos todos de acordo, todos os membros desta corporación, en que non sería adecuado, porque hai que garantir o servicio público tamén nas horas nocturnas, e así o comunicamos ao sector cando se negociaron as alegacións. Evidentemente, todos aquí coñecemos a postura do sector ao respecto e o conflito existente. Aceptouse unha modificación parcial da ordenanza que recolle a obriga de prestar o servicio e que recolle ao mesmo tempo o seu requerimento de que ese servicio sirva para garantir as urxencias na vila. Creo que no que respecta ao que pode ir na ordenanza non pode ir de outra maneira. Agora, iso sí, vai requerir a posteriori unha articulación realmente que pode ser efectivamente algo complexa de como garantir que toda a cidadanía coñeza
quen é a persona que está de garda esa noite e que poida acceder a esa persona con facilidade. Discutiuse moito cal sería o modelo, creo que aínda hai que facer unha proba, me parece, pero en principio entendo que conseguiremos que as urxencias si se sean atendidas. É a solución que nos gustaría ter? Non, evidentemente non, xa, eu adianto que non, nin vostedes, nin nós. É a solución a estas alturas única posible? Diría que sí. Espero que funcione ben, o esperamos todos no goberno, e nada máis. Turno para o Partido Popular. Ben, pois volvernos a reiterarnos, despois das palabras do señor Iglesias, pois sentímonos na mesma situación. É dicir, mañán aprobas esta ordenanza e sabemos de entrada que vamos a ter unha fonte de conflitos. E o que non podemos transmitirlle aos usuarios que necesiten dese servicio en horario nocturno é que non haxa claridade de como vai a funcionar. Eso é o que nos enfrentamos. Volvo a repetir, nos parece positivo traer un documento que se intentou traballar, que se intentou delegar, pero esta pata do banco que falta é moi importante e posiblemente sexa un inconvinte para poder desarrollar en todo o seu senso este documento. Creo que sería mellor analizalo, darlle outra volta, porque ao final non vamos a facer unha modificación deste texto dentro de 6 meses. E a coordinación sería necesaria entre o Concello e os profesionales para que os usuarios recibiran o mellor servicio posible. Ante estes feitos, lóxicamente, non queremos interrumpir o desenrolo deste texto, pero tampouco podemos apoialo por esta carencia que nos atopamos nestes momentos. Nada máis, nos ímonos a abster. Pasamos a votación. Votos a favor? En contra? E abstencións? Queda aprobada por 8 votos a prol e 11 Queda aprobada por 8 votos a favor. Damos paso ao seguinte punto. Ben, continuamos entón co seguinte punto da orde do día, que é a proposta da Concelleira de Servizos da aprobación da adenda do convenio de colaboración entre a Deputación Provincial de Pontevedra e o Concello de Cangas para a execución do proxecto de mellora da mobilidade peonil na EP 1002 a Madalena, Aldán, dende o punto kilométrico 0 ata o punto 1+850. Bueno, é un pouco así en código. Doulle paso a propoñente. Non queres? Bueno, traemos aquí a aprobación dun convenio que xa, bueno, pois levábamos moito tempo desexándoio para os veciños e as veciñas, e, bueno, vou a pasar aos puntos de acordo, que é, primeiro, aprobar o convenio de colaboración entre a Deputación Provincial de Pontevedra e o Concello de Cangas para a execución do proxecto Mellora da Mobilidade Peonil na EP 1002 a Madalena, e dan dende o punto kilómetro 0+0 ata o punto kilométrico 1+850. Segundo, remitir á Deputación de Pontevedra o presente acordo. E terceiro, dar traslado do presente documento aos departamentos municipais de Secretaría, Intervención, Servicios Xurídicos, Subvencións e Servicios. Polo de agora nada máis. Ben, abrimos intervención. Se alguén quere comentar algo. Señora Prieto, señora Portas. Antón. Ben, recordar simplemente que isto é unha adenda a un convenio que xa está aprobado e asinado desde hai tempo coa Diputación e que é simplemente un paso necesario para poder continuar coas obras, xa que o convenio contemplaba unha duración ata final deste ano. Tendo en conta que as obras evidentemente non están finalizadas e non estarán finalizadas a 31 de decembro, pois é necesario realizar esta adenda que permite unha extensión do tempo do convenio.
Creo que estamos todos de acordo nisto, me dá impresión, e é puramente unha cuestión administrativa que temos que aprobar. Nada máis, gracias. O Partido Popular quere intervir? Se non, podemos pasar a votar, se nadie máis quere intervir. Bueno, queres pechar? Pois se non, podemos pasar a votar directamente. Votos en contra, abstencións e votos a favor. Ben, queda aprobada por unanimidade a adhesión ao convenio. Pasamos agora ao punto número 5, que é a moción do Grupo Municipal do BNG sobre a mellora do servizo de correos. Doulle paso ao propoñente. Gracias. Ben, traemos esta moción ao pleno a instancias dos traballadores da representación sindical ou dos traballadores do Servizo de Correos de Cangas, dada a situación de grave precariedade na que se atopa o servizo. Decir que a día de hoxe o Servizo de Correos en Cangas consta de 14 prazas de traballadores para atender o reparto, pero que só 5 desas 14 plazas están cubertas. Isto provoca, evidentemente, que o servicio non saia ao día, que os paquetes cheguen con retraso, que un montón de papeles oficiais como citas médicas, citas judiciais ou notificacións administrativas cheguen fora de prazos. E toda esta situación redunda, evidentemente, nun servicio moi deficiente, sobre todo nas áreas rurais do Concello, e que o consultor da veciñanza do Concello de Cangas creo que non se merece para nada a situación do servizo. O deterioro da calidade de servizo como de correos recórdanos ao que pasou con outros servicios públicos estatais que parece que se foron deixando abandonar, que se foron deixando deteriorar para despois acabar privatizando esos servicios. Consideramos que é imprescindible que exista este servicio público de correos e que hai que loitar porque ese deterioro que parece casi feito adrede non continúe. Polo tanto, solicitamos desta corporación, primeiro, que se traslade aos traballadoras e traballadores da Unidade de Correos de Cangas o apoio da corporación ás súas demandas laborais, que basicamente consisten en dotala do personal adecuado, dos recursos materiais adecuados. En segundo lugar, e isto é importante, demandar que a Sociedade Estatal de Correos e Telégrafos, a SEPI e o Ministerio de Facenda, que son os responsables, doten de todos eses recursos que demandan os traballadores para poder levar adiante este servicio nas condicións adecuadas. E, terceiro, manifestar que o servicio de correos ten que ser unha firme aposta por un servicio postal universal de carácter público, frente a calquera tentativa privatizadora presente ou futura. Isto é todo o que teño que dicir na primeira intervención. Gracias. Ben, abrimos entón a primeira quenda de intervencións. Señora Prieto, señora Portas. Ben, bueno, pois, desde a Alternativa dos Veciños vamos a apoiar esta moción, ben, porque consideramos que Correos non é un servizo calquera, senón que realmente estamos falando dun servizo público que cumpre, ben, cos dereitos básicos que temos os cidadáns, principalmente en recibir notificacións tan importantes como poden ser notificacións médicas, administrativas, judiciais, e que para eso se fixo ese tipo de servizo. Sí que é certo que compartindo esta moción nos notamos algunha cousa en falta ou que engadiríamos que reforzaría un pouco a situación que están a vivir os traballadores e as traballadoras tamén do propio Correos, non? Porque senón simplemente para nós este é pois un apoio público a ese persoal sen chegar máis no fondo, non? Nós consideramos que deberíamos recoller, ademais das peticións que xa existen, pois pedirlles que poñan tempos para cubrir esas vacantes que hai neste momento cuns prazos razoables,
que a administración local, o Concello de Cangas, ten todo o dereito do mundo a coñecer e que se lle informe deses cambios, porque sí que afecta aos cidadáns e as cidadáns do noso Concello, co cual nos implica a nós de forma directa, para obrigarlles de alguna forma a que a propia empresa nos poida marcar un calendario e que realmente nos podamos, de alguna forma, nesta sala, empurrar un pouco máis as demandas deses traballadores. Con eses matices, para nós pasaría a ser simplemente unha demanda política, a ser unha demanda reivindicativa polo ben dos dereitos dos veciños e das veciñas de Cangas, porque recoñecer o traballo exponencial que están facendo neste momento os poucos traballadores que ten ese servizo, porque ten moi poucos e están facendo un gran traballo para ser os que son, que non é responsabilidade deles a situación que estamos a vivir e que unha forma de apoialos a eles é que todos podamos exercer o dereito de control que ten esta administración ante un servizo que para nós, como alternativa dos veciños, é un servizo público. Victoria, podes aclararme? Estás pedindo unha emenda. Claro, pero como queres redactalo? Cal é o texto que propós? Claro, porque porque si secretario no... preocupado. Claro. A ver, O sea podemos que- poñer que se cubran as vacantes nun prazo razoable, que se informe periódicamente o Concello dos niveis de calidade do servizo e que calquer cambio na organización da ruta sexa comunicado ás administración local. Sí? Podo pasalo por escrito. Sí, engadido, non quero tocar nada a ningún dos outros puntos. Mira, facemos unha cousa, se che parece. Continuamos o debate, preparas o ello e o traes. E logo, para poder, o leo antes de votar a emenda. Pois dou paso ao Grupo Socialista. Nós vamos a votar a favor da moción. Partido Popular. Boas noites. Estamos totalmente de acordo en apoiar os traballadores e as traballadoras da Unidade de Correos de Cangas, como non podría ser de outro xeito. A calidade dun servicio é a calidade do empregado que está ao frente do mesmo. Deso podo dar fe. Correos é unha empresa esencial na economía española, porque garantiza o intercambio de bens e comunicación ao longo de todo o territorio, tanto nas cidades como, en especial, no rural. É un dereito que temos aos cidadáns para podernos comunicar, facilitar os nosos trámites. É o máis importante que promove a igualdade e a oportunidade de todo o territorio. Este é un tema que aquí, desde o ámbito local, podemos facer pouco, porque este é un tema que se debe desenvolver en Madrid. Por iso quero recordar e facer un pouco de memoria, porque a memoria tan está en boga en este momento. Quero facer mención especial ao noso presidente Alberto Núñez Feijóo, que foi director da entidade entre os anos 2000 e 2003. Temos que destacar que entre o 2000 e o 2001 Correos logrou superar os anos de perda e pasar de ter perdas a uns beneficios importantes. Nesta época, Feijóo implantou cambios tecnolóxicos importantes en correos máis modernos, un correo máis moderno. Convirteu a Correos en unha SA estatal para disminuir a burocracia e facela máis áxil. Nos últimos anos, a empresa sufre grandes dificultades económicas. Exemplo, no ano 2024 tivo resultados negativos, cunha menor cuota de mercado. Tamén levaron a cabo unha reducción de plantilla no que influye a menor capacidade operativa, máis sobrecarga e posible menor calidade de servicios. Quero concluir que con Alberto Núñez Feijóo Correos tiña unha saúde financiera máis clara porque apostou por a modernización. Correos disfrutou dun bo momento, é dicir, dun bo estado de saúde. Hoxe podemos dicir con claridade que Correos fai no peor. E dinos números. Con Feijóo pasamos dun beneficio de 25,9 millóns de euros a unha plantilla de 63.900 traballadores. No ano 2023 temos unhas perdas de 125 millóns e unha plantilla mermada
de 50.279 traballadores. Agora, poderán decirnos que os tempos cambiaron e todo o que queiran, pero a realidade é que nós sabemos xestionar mellor. Por o momento, nada máis. Pecha o propoñente. Bueno, vista a proposta de emenda que fai a concelleira de Alternativa aos Veciños, pola miña parte, como propoñente, non teño ningún problema en aceptala. Implica, evidentemente, que na comunicación que fagamos coa Sociedade Estatal de Correos, a SEPI e o Ministerio de Facenda, se solicite, evidentemente, que nos informen de todas estas cuestións e de como pensan afrontalo en fechas e en, digamos, en dotación deses servicios. Nos parece perfectamente ben. Sobre a intervención da concelleira do Partido Popular, voume abster de facer ningún tipo de comentarios, salvo recordar outros servicios públicos, como, por exemplo, o servicio de Telefónica, e como acabaron. Nada máis. Abrimos entón o segundo último turno de 3 minutos. Señora Prieto, señora Portas. Partido Popular. Bueno, en xaneiro do 2020 o BNG votou a favor da investidura de Pedro Sánchez. Este apoio foi determinante para que obtivera os 167 votos favorables necesarios. No 2023 o BNG volveu a dar o sí quiero a Pedro Sánchez, a cambio de infraestructuras, peaxes, trens, etc., que nunca chegaron, nin siquiera a liberalización do tramo de autopista de Redondela que tan necesario nos é. O que si temos é un maltrato por parte do Goberno de España ca complicidade do BNG. Un dos ámbitos máis sinalados é o das infraestructuras de transporte. Atrasos acumulados no AVE, como puden eu sufrir este miércoles, con 1 hora menos 4 minutos de retraso, no que non me permitía xa poder pedir o 50% do importe do billete. A ausencia de compromisos co corredor atlántico, a falta de melloras nas conexións internas, o estancamento das obras estratégicas para Galicia, dándonos aos galegos e as galegas un trato diferenciado á baixa respecto doutros territorios do Estado. Podemos reseñar tamén a insuficiencia dos investimentos nas nosas contas públicas. Galicia recibeu partidas por debaixo da media estatal por habitante, que van a afectar a nosa empresa, as nosas empresas que teñen que enfrentarse a profundos cambios tecnolóxicos e medioambientais. Todo isto perxudica a Galicia e reduce a súa competitividade. Xenera desigualdade con outros territorios cos que Pedro Sánchez si é máis xeneroso. É urxente que vostedes, os do BNG, empecen a ser máis bravos con Pedro Sánchez, polo menos tanto como son con Alfonso Rueda. Vayan ao SEPI e ao Ministerio de Facenda e fáganse valer, pero, por desgracia, para Pedrito, vostede non son nada. Nada máis. Pecha o propoñente. Pois entonces, sen máis que engadir, pasamos a votar a emenda en primeiro lugar. Espera. Ben, a emenda o que fai é engadir o que sigue ao punto segundo, que di desta maneira: que se cubran as vacantes nun prazo razoable, que se informe periódicamente do Concello dos niveis de calidade do servizo e que calquera cambio na organización das rutas sexa comunicado á Administración local, neste caso, Concello de Cangas. Entón, en máis, pasamos a votar a emenda, a aceptación da emenda. Votos en contra, abstencións e votos a favor. Queda aprobada por unanimidade. Queda aprobada por unanimidade. E agora votamos a moción en sí mesma. Votos en contra, abstencións e votos a favor. Queda aprobada tamén por unanimidade.
Pasamos agora á moción do Grupo Municipal do Partido Socialista sobre a renovación e humanización integral da Avenida de Bueu. En este caso, como en outras ocasións, esta é unha moción que traemos a pleno, pero apadriñada, pois é unha moción realmente, neste caso, da Asociación de Veciños da Pedra Alta. Nos acompaña unha veciña que vai a dar lectura do texto. Moción da Asociación Veciñal Pedra Alta de Cangas sobre a necesidade de reformar integralmente a Avenida de Bueu. A Asociación Veciñal de Pedra Alta, en nome e representación das veciñas e veciños que a integran, é de conformidade coas normas de funcionamento do Pleno do Concello de Cangas do Morrazo. Formúlase para o seu debate e a aprobación se procede o seguinte. Moción: acometer a renovación e humanización integral da Avenida de Bueu coa sustitución de todos os servicios necesarios. Exposición de motivos. A Asociación Veciñal de Pedra Alta de Cangas quere poñer de manifesto o estado de deterioro que presenta o actual barrio de Pedra Alta e, en concreto, a Avenida de Bueu, unha das principais vías urbanas de comunicación entre os barrios da Contorna e o núcleo do centro de Cangas. Trátase dunha estrada con moito tránsito, tanto de turismo e vehículos de gran tonelaxe, como de peóns con beirarrúas rotas, estreitas e sen continuidade, sin accesibilidade, presentando fendas, afundimentos e deficiencias estruturais cada vez máis visibles, provocadas polo colapso das antiguas tubaxes de cemento, do saneamento e das pluviais, así como a falta de saneamento ao longo dos anos por parte das diferentes corporacións municipais. Estas conducións, con varias décadas de antigüedade, están moi deterioradas e provocando filtracións e baleiros no terreo, o que incrementa o risco de afundimentos na calzada e nas beirarrúas. Desexamos que Pedra Alta sexa un espacio para o disfrute da veciñanza, para movernos de forma segura e sobor de todo, facilitando o tránsito ás persoas de mobilidade reducida. Un espazo que sexa humano, agradable e amable, tal e como indica a Xenda 2030. Por todo isto, resulta imprescindible acometer unha remodelación integral da Avenida de Bueu, que non se limite a reparacións puntuais, senón que sexa unha solución definitiva aos problemas estruturais da vía. A actuación integral debería incluir a renovación íntegra da rede de servicios de saneamento, sustituindo as vellas tubaxes de cemento por materiais actuais, a separación das augas fecais e pluviais, asfaltado integral da avenida, podendo contemplar unha plataforma única, humanización das beirarrúas e mellora da accesibilidade peonil, sinalización horizontal, vertical e luminosas coa instalación de rede semafórica. Ao ser zona urbana, limitación da velocidade de circulación non superior a 30 km/h, con sistema de vixiancia de radar e cámaras de grabación. Organizar e regular zonas de aparcamentos para residentes empadroados do barrio da Pedra Alta. Soterramento das liñas de acometida eléctrica e de comunicacións coa eliminación dos postes das beirarrúas. Mobiliario urbán e zoas verdes para disfrute da veciñanza. Acordos. A veciñanza da Pedra Alta considera que esta é unha actuación prioritaria, tanto por motivos de seguridade viaria como de calidade urbana, e que debe formar parte das inversións financiadas con subvención, convenios con outras institucións e con fondos propios municipais.
Esta actuación é necesaria para garantir unhas condicións dignas de habitabilidade, seguridade viaria e servicios urbanos, contribuindo así á mellora da calidade de vida e á cohesión do barrio da Pedra Alta. Punto 1. Instar ao Goberno Municipal de Cangas a buscar fontes de financiación para contratar a redacción do proxecto técnico da remodelación integral de Avenida de Bueu, que deberá incluir a renovación das tubaxes de saneamento, soterramento de liñas eléctricas e de comunicacións, a separación de pluviais, o asfaltado e a humanización integral das vías e, en especial, das beirarrúas. Punto 2. Instar igualmente a que a execución deste proxecto se inclúa entre as actuacións prioritarias para o ano 2026, buscando as fontes de financiación como subvencións, convenios con outras administracións ou con fondos propios con cargo aos remanentes municipais que quedaran liberados no exercicio 2026. Punto 3. Que se garanta a información e participación veciñal a través da Asociación da Pedra Alta en todo o proxecto de tramitación e execución do proxecto. Punto 4. Dar traslado desta moción ao Pleno do Concello de Cangas, aos grupos municipais e ás concellerías implicadas para o seu coñecemento e tramitación. Xa está. Sí? Sí. Grazas. Pois moitas grazas. Pois, en máis, abrimos a primeira quenda. Señora Prieto. Señora Portas. Bueno, a alternativa dos veciños está completamente de acordo con todo o que pon a moción. Non temos falado en outras ocasións, pero sí que queremos recordar, e é algo que sí que votamos en falta na moción, e bueno, que realmente nos chama a atención que o PSOE haya asumido e que non o haya pedido para incluir, porque sí que ten coñecemento do que eu vou falar, e é que, bueno, estamos falando que a Avenida de Bueu é un vial de titularidade da Xunta de Galicia, e tal como di a Lei 8/2013 de Estradas de Galicia, pon que o Concello non pode humanizar unha vía da Xunta sen autorización, sen convenio ou sen cesión de competencias. Ninguna desas peticións está nos puntos de acordo, porque o que se aproba, vale, son os puntos de acordo. E quen diga o contrario, evidentemente non está cumplindo coa lei. Quixen ler directamente o artigo para que non se pensase que é algo que opinamos nós, sino que pon directamente a lei, non? Nós queremos a humanización, pero non solamente a humanización, non? Que queremos a seguridade, a accesibilidade e a dignidade dun barrio que realmente o precisa. E que é certo, de alguna forma, pois ter un vial como a Avenida de Bueu con tanto peso de vehículos, aínda por encima, sendo titularidade de outra administración distinta á local, pois dificulta a situación. Polo cal, nós o que sí que pedimos, estando aquí diante veciños da Pedra Alta, que consideramos esencial que se poda incluir esa petición á Xunta de Galicia nos puntos de acordo, simplemente para que esta moción non quede en papel mollado, que non teña validez de por sí. E nós o que pedimos é, pois eso, que se inste a Xunta de Galicia como administración titular da Avenida de Bueu a que formalice un convenio de colaboración co Concello de Cangas que permita a este asumir actuacións propostas coa autorización ou con transferencia de competencias, tal como marca a lei, da igual exactamente como, e que, evidentemente, se asine o acordo previo coa Xunta de Galicia para poder executar este proxecto. Porque sin ese acordo, sin ese convenio ou sin esas transferencias, non se vai poder facer. Esa é a cuestión legal tal como marca a lei. Do resto, nós evidentemente vamos a respetar tal cual está a moción presentada polos veciños, porque non pode ser de outra forma. Seguinte propoñente. Bueno, perdón. Pechas ti, porque a proposta é vosa. Fala Antón. Gracias. Comunicar únicamente que o Grupo Municipal de ONG vai apoiar íntegramente a proposta presentada polos veciños da Pedra Alta. Gracias. Turno para o Partido Popular. Sí, boas tardes a todos. O que se trae a pleno
É unha proposta que presentou a Asociación de Veciños da Pedra Alta, unha proposta de renovación, humanización integral da Avenida de Bueu, con a renovación de servicios, asfaltado e humanización de beirarrúas. Felicitar a Asociación de Veciños de a Pedra Alta como propoñentes que anexan uns puntos claros cunha cronoloxía lóxica e aceitada de como se deben facer ben as cousas. Primeiro, un proxecto, como sempre defendeu o Partido Popular, unha puntualización. Só eu pido que ese proxecto que non o faga a concesionaria da auga. Segundo, buscar a financiación, subvencións, convenios, fondos propios ou mesmo algunha solución mixta. Terceiro, participación veciñal. Que mellor que eles conocen as necesidades da rúa en donde vivides. Cuarto, transparencia. Visión e proposta ordenada, lóxica, sen poñer o carro diante dos bois. O primeiro que debemos ter é un proxecto que recolla todas esas deficiencias, actuacións a realizar e un presuposto para saber en donde estamos, para despois coller e buscar financiación. Nada máis. Abrimos a segunda e última quenda de 3 minutos. Señora Prieto, ¿no? Señora Portas. Ai, sí, Sagre, que me olvidei de ti. Echa propoñente, sí. Decirlle ao Partido Popular que a empresa da UTE foi a que contrataron eles, tan preocupados que están. Decirlle á señora Portas que xa está contratado dende o luns o informe topográfico da Avenida de Vigo, de Bueu, perdón, e que sí que é certo que foi un compromiso dende o grupo de goberno e que non vai a quedar en ningún sitio, vai a ir para adiante, porque este goberno o que promete o cumple. Polo de agora nada máis. Ben, abrimos entón o segundo e última quenda. Victoria. Eu creo que a concelleira do PSOE non entendeu nada do que dixen, porque o que contestou non ten nada que ver co que eu dixen. O recoñezo, é dicir, me perdín un pouco co alegato, pero bueno, como xe xa vexo que vamos de meeting en meeting, se nota que nos falta nada a niño e medio de eleccións, aquí cada un di o que lle parece. Bueno, eu me vou centrar no importante, neste caso é a Avenida de Bueu. Non vai a ser que se asinara un convenio que a oposición non coñecemos. Ata o que eu sei, e ata hoxe mesmo ás 3 da tarde, era un vial da Xunta de Galicia, coa cual fondos propios, se non existe un... No segundo punto deste pleno, hoxe trouxemos unha adenda a un convenio que se asina entre o Concello e a Deputación de Pontevedra porque se vai facer unha obra nun vial da Deputación de Pontevedra. Ben? Ainda que estea no termo municipal de Cangas. Pois é exactamente o que se está pedindo, que nós pedimos aquí, porque sin esa autorización, sin ese convenio ou sin ese pase de competencias, o Concello non o podría realizar. É dicir, a orde cronolóxica da petición é completamente correcta e así yo dixen que nós estamos completamente de acordo, pero sí que nos chama a atención que se vai facer todo sin pedirlle permiso ao propietario, como nos pasaría a cada un de nós que somos propietarios de algo, non? Entón, o único que está pedindo alternativa, e iso sí que non se contestou, é simplemente engadir a petición, a autorización, convenio. Non dixemos unha cousa concreta, dixemos que nos valían todas. Para a Avenida de Bueu, certamente, porque se facemos todo o traballo e despois eles non nos autorizan, non fixemos nada, porque o vial non é municipal. É o único que se pediu. Con respecto ao resto, evidentemente, a Pedra Alta necesita non somente humanizar a Avenida de Bueu, que principalmente, senón que ten tamén outros vieiros municipais aos cales hai que facer atención. En este momento, a Pedra Alta pon como prioridade a Avenida de Bueu e, evidentemente, a alternativa o vai a apoiar. Pero sí que sigo reiterando, e a nosa obriga decilo, para que despois non se diga que algo pasou, e é que, igual que aprobamos antes o convenio coa Deputación, esta obra requeriría desa autorización ao convenio e non se contempla nos puntos de acordo. Entón, é o único que se di, e non se nos dixo nada de aceptársenos ni siquiera ese punto. Vou non deixar claro, a alternativa dos veciños vai a votar a favor, pero sigue dicindo que lle falta unha parte legal importantísima nesta moción. Antes de dar paso ao seguinte turno de palabra,
Recordo que, como noutras mocións que non son directamente do propoñente, sino de asociacións, se vota tal cual a traen, non se fan modificacións. Sen máis, pode traer vostede, se quere, para o mes que ven unha nova moción para puntualizar esta cuestión, pero, polo demais, respeto simplemente o proceder que é habitual en esta mesma situación. Dou paso, entonces, ao señor Antón Iglesias. Bueno, eu considero que evidentemente o que di a concelleira de Alternativa aos Veciños é correcto no sentido de que non se pode actuar en ningún vial que non é de titularidade municipal sin o permiso correspondiente, o convenio correspondiente da institución que é titular da vía, pero creo que non é necesario incluírlo nesta moción, porque nesta moción o que se pide e o que piden os veciños é que se actúe e que se leve adiante esa actuación na Avenida de Bueu. Evidentemente, iso que se faga, que se den pasos previos a esa asinatura dun convenio, dun acordo coa titulares da vía, non impide que podemos facer, por exemplo, o que se fixo esta semana de iniciar o proxecto do topográfico e ir adiantando o traballo para poder chegar o ano que ven e poder facer máis rápido e presentarnos xa no momento de falar coa Xunta de Galicia con un traballo feito, que sería obligatorio facelo de todas maneiras. É dicir, si temos o convenio coa Xunta, aí nos vamos a ver obligados a facer todo ese traballo que se pode facer adiantado. Canto máis levemos xa feito a Xunta, creo que mellor. E, evidentemente, haberá que falar coa AXI e con Estradas para chegar a un acordo respecto a que nos den o permiso e como vai ser o financiamento desta obra, que efectivamente, como ben día a propia moción, pode ser de múltiples maneiras: convenio, subvención, fondos propios municipais, evidentemente, que non vexo necesidade de incluíla na propia moción. Por lo demais, creo que estamos todos de acordo en absolutamente todo. Non vexo nada que discutir. Gracias. Turno de 3 minutos para o Partido Popular. Sí, sencillo. Só volver a felicitar a Asociación de Veciña Pedra Alta por volver a presentar esta proposta de humanizar a Avenida de Bueu. O que se trae unha proposta dos veciños. Non imos a entrar en polémicas políticas estériles. O único que nos importa é avanzar no proxecto e despois ir a pola financiación, como dixen antes, ben subvención, convenio, fondos propios ou mixto. Danos igual. Pecha a propoñente. Bueno, a verdade é que estou moi contenta que agora si se aprobe esta proposta esta proposta cando sabían que o pago da débeda era para facer este proxecto. Polo de agora, nada máis. Ben, vou a facer unha pequena contextualización. Antes de pasar a votar, vou a ser breve, porque en realidade a mensaxe é sinxela. O mes pasado, o Goberno truxo unha proposta que era precisamente para conseguir os fondos para poder executar este proxecto, pero a oposición decidiu votar en contra. Votar en contra deso ten consecuencias, non é unha cuestión política, que sí que o é, pero que ademais é económica. Si se votara a favor o pleno pasado, nesta altura a deuda xa estaría liquidada. Quere decir eso que para o ano que ven, ese millón que se vai gastar para pagar a débeda, que é 1 millón, xa non se vai poder gastar en nada máis. Polo tanto, ten unha consecuencia moi grave, moi seria, e é que perdemos 1 millón de euros todos. O Goberno vai comezar o ano, vai liquidar a débeda e vai liberar o remanente. O sea, sí, vai haber acceso ao 1,5 millón de euros. E sí, vai vir o proxecto xa por completo redactado a esta mesma corporación, que será realmente a única que poderá boicotear, se así o decide, unha vez máis que se execute ese 1,5 millón en este proxecto. Espero que en outros tamén, non só en este, espero que cunda un pouco máis, a ser posible.
Pero está ben saber que as decisións que se toman aquí non sempre son tan livianas, é dicir, realmente teñen un coste, e é que perdemos 1 millón de euros redondo. Vamos a pasar a votar. Votos en contra, abstención e votos a favor. Queda aprobada esta moción que presenta a Asociación de Veciños da Pedra Alta por unanimidade, cousa da que me alegro. Ben, pasamos ao seguinte punto da orde do día, que é a moción do Grupo Municipal do Partido Popular sobre a creación dun plan municipal de reactivación de locais baleiros. Doulle paso ao propoñente. Boas noites a todos. Cangas do Morrazo foi tradicionalmente a vila comercial de referencia na comarca. O seu casco urbano, as súas rúas principais e a súa rede de pequenos comercios deron vida durante décadas á economía local, xerando emprego, identidade e orgullo de pertenza. Porén, hoxe podemos comprobar como este modelo se foi debilitando ante a falta de planificación, a presión fiscal municipal e a ausencia de incentivos reais á actividade económica. Pasear por Cangas é constatar unha realidade preocupante. Decenas de locais baleiros, escaparates abandonados e persianas baixadas. Esta situación non só afecta ao comercio, senón tamén a imaxe do municipio, reducindo o atractivo e a confianza de quen quere invertir ou emprender aquí. Mentres tanto, outros concellos galegos tomaron a iniciativa e puxeron en marcha plans municipais de dinamización de locais baleiros, creando censos actualizados, bolsas de inmobles disponibles, acordos con propietarios e campañas de promoción. Os resultados son claros: reapertura de negocios, reactivación económica e mellora do entorno urbano. En Cangas, porén, non existe unha política pública eficaz que faga fronte a este problema. O actual goberno municipal amosou inacción e falta de liderazgo, deixando os emprendedores e autónomos sin apoio, nun escenario de progresiva decadencia do tecido comercial. Desde o Partido Popular de Cangas defendemos unha xestión municipal eficiente, baseada na colaboración pública-privada, na redución de atrancos burocráticos e no apoio directo ao emprendemento. Reactivar os locais baleiros non require grandes investimentos, senón vontade política, organización e medidas fiscais intelixentes que incentiven a iniciativa privada e favorezcan a recuperación económica. Neste esforzo, resulta esencial contar coas asociacións de comerciantes locais, como a CICA, Cangas Bella ou a Asociación de Comerciantes da Praza de Abastos, que representan o pulso real do comercio no municipio e coñecen de primeira man as necesidades e retos do sector. A súa implicación é clave para construir solucións útiles e realistas. Do mesmo xeito, queremos recoñecer e poñer en valor a todos os comerciantes e autónomos que, máis as dificultades, manteñen abertas as súas portas cada día sostendo o emprego local, dinamizando as rúas e mantendo viva a esencia comercial de Cangas. O seu esforzo, compromiso e resiliencia merecen o respaldo dunha administración que este á súa altura. Por todo isto, o Partido Popular presenta as seguintes propostas de acordo. Primeira, o Pleno do Concello de Cangas insta ao Goberno Municipal a crear un censo municipal de locais baleiros. E segunda, o Pleno do Concello de Cangas insta ao Goberno Municipal a establecer incentivos fiscais para quen reabra ou alugue locais. Lo de agora, nada máis. Abrimos entón a primeira quenda. Señora Portas. A ver, desde a Alternativa compartimos a preocupación con respecto ao que está a suceder con todos os locais baleiros que temos no noso pobo. É un efecto que non solamente supón un problema para o noso comercio, sino incluso para o que é a nosa identidade como pobo mariñeiro. Pero sí que é certo que consideramos que solamente as propostas que se fan nesta moción
non son o suficientemente fortes ou suficientes, vale, para poder resolvelo, porque non é un problema fácil de resolver, non? Os locais baleiros non son consecuencia solamente dunha inacción de algo concreto, sino é dunha situación global que están a vivir moitísimas cidades. Co cual, para situacións como esta, temos tamén que emplear plans moito máis amplos para intentar mitigar esa situación, non? Que se está a vivir. E xa o digo, que non solamente pasa no noso concello, que por desgraza o comercio local está perdendo, non? Forza en todos os concellos, e iso é o que nos leva a este tipo de situación, non? Entón, consideramos que realmente temos que facer ou implantar ou estudar medidas non solamente económicas, sino tamén sociais, a medio prazo, pero tamén a longo prazo, porque a solución non é sinxela, non? Se fora sinxela, xa se resolverían moitos concellos que non é así. Nos creemos que o censo de locais baleiros, tal como pide a moción, é correctísimo, porque sí que é unha ferramenta de diagnóstico necesaria, pero se está incluída dentro dun plan, non, integral de revitalización do comercio urbán, que inclúe a mobilidade, a accesibilidade, mellora de espazos públicos, política de vivenda no casco, dinamización cultural e usos, alternativas. É dicir, temos que facelo formar parte dun plan. Tamén botamos en falta que na moción si se fala, vale, así por riba, do que son incentivos fiscais, pero non todos os incentivos fiscais son positivos, non? Entón, aí sí que eu creo que deberíamos ser responsables nese caso. Entón, os incentivos deben estar orientados, non, a facilitar as actividades económicas de forma real e evitar beneficiar a grandes propietarios que moitas veces o que fan é manter eses prezos altos, porque tamén así incentivar con bonificacións de impostos, pois tamén lles vale. Tamén podemos convertir eses baixos en apartamentos turísticos a medio e longo prazo, e iso que non queremos. Eu entendo que xustamente entendín perfectamente o fondo da moción, que non é o que está a pedir, pero sí que, aínda que os incentivos poden promover e mellorar as circunstancias, non sempre o fan, co cual deberíamos ter bastante cuidado, co cual, bueno, decir claro igualmente, vale, que a alternativa sí que vai a apoiar esta moción, pero que considera que debería existir como unha petición máis ampla para conseguir un plan integral onde sí que se teñan en conta non solamente estes dous conceptos que contempla a moción, sino un plan integral que afecta moitas máis cousas que solamente estes dous puntos. Seguinte turno de palabra. Antón. Ben, boa tarde. Ai, Lucía, sí. Boa tarde a todas e todos. Ben, nos primeiramente o que queríamos sinalar é que consideramos oportuno que este tema sexa tratado nunha próxima mesa de comercio local, porque pensamos que é un tema importante para tratar xunto cos comerciantes de Cangas e as asociacións. Entón, ben, pois dende esta concellería, pois próximamente pois será convocada unha mesa de comercio local para tratar este punto. Por outra banda, no que respecta a establecer incentivos fiscais, pois podemos dicirlle que imos explorar esa posibilidade. E en canto á creación dun ceso municipal de locais baleiros, pois non temos ningún problema en leválo a cabo, non? Pero así como a señora Vitoria Portas, nós tamén consideramos que este non é un problema exclusivo de Cangas, está pasando en todas as vilas e cidades de Galicia, de España e incluso de Europa, de que o comercio está vivindo unha transformación profunda. Medrou o comercio electrónico, cambiaron os hábitos de consumo, moitas actividades que antes estaban na rúa, agora están nas plataformas digitais. Entón, como lle digo, faremos ese rexistro de locais baleiros,
que servirá efectivamente para coñecer mellor a realidade. Ben, pero o importante é que calquera medida forme parte dunha estrategia máis ampla que inclúa mobilizacións de locais, dinamización urbana e apoio real ao pequeno comercio. Por outra banda, na súa exposición de motivos, di que o actual goberno municipal amosou inacción. Entón, eu aí, esa redacción non me parece nada adecuada, polo menos a min non me parece nada adecuada, porque vostede sabe claramente que este goberno sí que está en contacto cos comerciantes de Cangas, cos seus representantes, con ACICA, con Cangas Bella, con Asban. Estamos a traballar conxuntamente na dinamización do comercio de proximidade, porque vostede forma parte dese grupo de traballo de dinamización. Entón, non sei como pode dicir que non facemos nada. Por agora, nada máis. Para o Partido Popular. Bueno, vou responder a Vitoria primeiro, logo a Lucía. Vitoria, propoñer un plan integral pareceme moi atrevido. Neste caso, vamos. Creo que empezar por facer un censo é algo importante, se conseguimos que nun plazo óptimo teñamos este censo, pois é un paso importante. E despois, Lucía, sí, estase facendo a mesa de dinamización do Grupo Comercio, onde propónse cousas, pero, por exemplo, quero poñer o exemplo máis visible que temos neste intre, que é o centenario da Praza de Abastos. Para mí é o mellor exemplo, non? Vemos como a FAMO, os IES e os CEIP fixeron un traballo excelente, comprometido e de enorme valor nos seus actos que se fixeron ali na plaza, pero sendo claros, o seu esforzo non compensa a falta de implicación do goberno, que quedou moi por debaixo do que é unha data histórica como se merece. Na Mesa Comercio presentáronse propostas sólidas para darlle ao centenario a relevancia necesaria, pero o Executivo non está á altura e permite que un acontecemento clave pase prácticamente desapercibido. Moita xente non sabe nin que se está celebrando o centenario da Praza de Abastos, que é unha tristeza, pero bueno. E o máis grave, a primeira responsabilidade do goberno é garantir unha praza limpa, derratizada, sen malos olores e sen goteras, máis aínda despois das obras realizadas. Nada diso se está a cumprir, e iso é inaceptable nun espazo que debería ser símbolo do comercio local. Considero que é importante contar cun censo ou bolsa de locais baleiros é fundamental para reactivar o comercio. Permite coñecer en tempo real que espazos están disponibles e identificar os máis adecuados para cada tipo de negocio e facilitar a súa reocupación de forma rápida e eficiente. Sen esta ferramenta, os emprendedores enfróntanse a unha búsqueda ineficaz e o municipio perde oportunidades de investimento e dinamización económica. Un claro exemplo son os postos baleiros da Praza de Abastos, onde non se propón nin se espera ninguna iniciativa dende o goberno para ocupalos, deixando pasar unha oportunidade evidente de reactivar o comercio e dinamizar un espacio público. Quen goberna ten a responsabilidade directa de planificar con anticipación, detectar problemas e activar medidas correctoras en canto o tecido económico amosa sinais evidentes de deterioro. E, ademais, non se pode ignorar que as rúas non están limpas, cheiran mal e presentan un evidente deterioro, unha situación que perxudica directamente a imaxe comercial da vila.
O Goberno ten a obriga de liderar, protexer e impulsar o comercio local, apostando por el de forma clara, decidida e sen ambigüedades. Hai un punto que é importante e debemos lembrar. Nos orzamentos hai unha partida de 100.000 euros para a dinamización do comercio local, proposta por Alternativa dos Veciños e secundada polo Partido Popular. A día de hoxe non temos ningunha información sobre onde se investiron estes cartos, demostrando unha vez máis a falta de transparencia e ineficacia do Goberno. Por iso, os incentivos fiscais poderían e deberían complementarse con medidas reais de dinamización do comercio local, que ata de agora non se implementaron. Polo de agora, nada máis. Abrimos a segunda quenda. Señora Prieto, señora Portas. Bueno, non sabemos que somos demasiado técnicos ou formais habitualmente, ben? Pero eu creo que é unha forma, cando se presenta aquí unha moción e que non quede como se fose, pois eso, simplemente un rato dos concelleiros aquí e que se aprobe e que queda nun caixón. Para nós unha moción é uns pasos que se teñen que marcar, que se acorda entre todos e porque todos estamos de acordo co que se quere facer aí, facelo da forma máis formal, máis rigurosa, máis ampla e máis específica, con colaboración de todos e de todas, é unha forma tamén de implicar a veciñanza na vida política do noso pobo e no que significa realizar determinadas políticas. Reitero outra vez, claro que xa conseguir un censo podría ser importante. Facer un plan, ao mellor, o ve tan grande, bueno, visto como vai o plan de dinamización posiblemente, pero é que é unha forma, é dicir, eu non creo en empezar a botar orcementos dunha vivenda se non tes o plano de saber como vai a rematarse. É dicir, como construís unha casa desde o tellado? É que non se pode. Entón, se sabemos a donde vamos, o cara a donde vamos, é moito máis fácil seguir o camiño. É do que se trata. Entón, cal son e en que se vai invertir os cartos para conseguir o que se quere. Entón, o reiteramos. Defendemos un censo? Sí, pero faría falta un plan. É necesario e imprescindible? Sí, o compartimos completamente, o quero deixar moi claro. Defendemos incentivos fiscais? Sí, pero a ver como. Iso é super esencial, porque coñecemos que o que fai a lei fai a trampa habitualmente. Querémolo ligado a proxectos reais. Por qué? Porque vostede dixo algo importante e é que se aprobou fai ano e medio 100.000 euros para a dinamización do comercio e unha vez que remate este ano veremos exactamente canto repercutiu eses cartos nesa dinamización, porque iso é o importante. O sea, o importante é botar a cana e pescar algo. Se a botamos e non pescamos nada e levamos así 2 ou 3 anos, entón non está funcionando. É que non está funcionando o que se está facendo, co cual hai que facer autocrítica, volver a reformular o plan que se tiña para que volva a funcionar. Certamente é unha situación global de moitos concellos, sí, pero que estamos a tempo de reconducila, sí. Que o concello que non nos importa é Cangas, sí. Que tipo de vila queremos? Eu, sinceramente, non quero un novembro en Sanxenxo. Eu quero un novembro de Cangas e iso significa ter todo aberto. Paseas polas rúas de Sanxenxo e está todo pechado, porque é exclusivamente turística. Iso é o que eu non quero ver en Cangas. Entón, que nos obriga iso? A tomarnos en serio o comercio, os espacios baleiros que a máis fan feísmo no noso casco, os nosos cascos antigos da nosa vila, as nosas rúas, porque a salubridade, a limpeza e a educación tamén fai atractiva a nosa vila. E iso eu non entendo, reitero, facer unha casa Victoria, tens que rematar estas foras de tempo. Desde o tellado, considero que tampouco pasa nada. Punto 3, con plan desde a mesa de comercio, Victoria, de integración estás fora do destas tempo propostas. e esas Sí, ideas correcto. as dixeches antes, grazas. Seguinte turno de palabra. Antón. Ai, perdón, Lucía. Ben, vostede trae aquí unha moción e despois fala de outras cousas que ben lle podían dar para outra. Entón, bueno, non vou a entrar no seu xogo. Entón eu volvolle a dicir para que estea tranquilo, porque ao mellor iso foi o que o descolocou, que lle dixese que sí
que íamos explorar o dos incentivos fiscais e que sí ha de facer o censo de locais vacíos. Entón, iso debe de ser. Entón, pois nada, é iso, que imos votar que sí. Só pecha o propoñente. Bueno, gracias polo apoio á proposta. Estou de acordo que este plan que propoñemos ou que se propón, que se estude, que se faga un plan, que se traballe a través do grupo de dinamización de comercio local, pareceme ben, sería óptimo, vale? Eu aquí o que traio é algo básico, vale? Como unha proposta para que se reinicie ou que se active esta situación que para min considero que é dramática para o Concello. Temos concellos veciños que non están encontrando a situación que temos aquí, pero bueno, debe ser que temos que irnos a Sanxenxo ou a outro tipo, mellor podemos falar de Bayona tamén. Pero bueno, eu falo dos veciños, dos concellos veciños, que polo menos buscan dinamizar e traballar en común. Hai unha cousa que quero comentar, que seguimos pendente de unha moción aprobada polo Pleno para que Cangas do Morrazo pase a ser Concello Emprendedor, o que faría máis atractivo o noso municipio para a implantación de novas actividades económicas e para a consolidación do tecido empresarial existente. Entón, a situación, xa nos dirán como está a situación de que Cangas pase a ser Concello Emprendedor. E, por último, para min, Cangas perde atractivo constantemente, o esforzo dos comerciantes non se ve reflectido no goberno, cada vez hai máis locais baleiros e iso é unha mala noticia para o comercio. Para que a actividade sexa atractiva, a oferta debe medrar. Nos últimos anos vemos o goberno tomar decisións que perxudican aos nosos comerciantes, reducindo pouco a pouco o atractivo de Cangas. Aquí podemos falar de moitos exemplos, como pode ser cortar a auga das praias ou calquer outro tipo de exemplo, que hai moitos. Personalmente, que seguramente este compartida por moita xente, fágome a pregunta: é esta política que busca o goberno? Que cada vez veña menos xente ao noso municipio, como xa dixeron alguna vez neste pleno? E por no de agora, nada máis. Ben, pois terminada a exposición desta moción, só lle vou levar a contraria nunha cousa moi concreta, que é que a Cangas non hai maneira de sacarlle o atractivo, nin querendo, por suerte. Vivimos nun pobo tan espectacular que non hai maneira de sacarlle o atractivo, cousa de que deberíamos estar moi orgullosos, e non estar sempre falando mal do noso pobo. O noso pobo é fantástico e a xente que chega a Cangas queda abraiada, alucinada e encantada. Que é mellorable? Sempre. Todo na vida é mellorable. Pero Cangas foi e será un pobo encantador. Sempre. Despois, a respecto da praza do Centenario, tamén lle digo, todas as actividades que se organizaron no Alto da Plaza foi por coordinación e iniciativa do Concello. E dígolle máis, o mellor está por vir, porque vai a ser o centro de atracción da campaña de Nadal. E vostede sábeo, non sei moi ben a que está xogando hoxe, pero bueno, como ao final o que importa é que estamos de acordo, vamos a pasar a votar. Votos en contra, abstencións e votos a favor. Queda aprobada por unanimidade. Queda aprobada esta moción por unanimidade. Pasamos agora ao punto 8 da orde do día, que é a moción do Grupo Municipal do Partido Popular sobre a mellora das instalacións da Casa da Cultura de Cangas. Dolle paso ao propoñente.
Boa noite a todos e todas. Hoxe traemos a este pleno unha moción centrada nun tema que debería unirnos como corporación, que é a necesidade de garantir que a Casa da Cultura de Cangas, un dos espazos máis emblemáticos e máis utilizados do noso concello, sexa realmente accesible, seguro e digno para todas as persoas usuarias. A Casa da Cultura é moito máis que un edificio, e todos lo sabemos. É un punto de encontro para milleiros de veciños e veciñas ao longo do ano. Asociacións culturais, grupos de música, colectivos, alumnado, conferencias, exposicións, todas estas actividades que a sitúan este espacio como un corazón cultural de Cangas, como así foi proxectada no seu día por este concello. Con todo, non podemos ignorar a realidade. A día de hoxe, o edificio presenta deficiencias importantes, especialmente en materia de accesibilidade. Existen áreas ás que unha persoa con mobilidade reducida non pode acceder, e isto é algo que non podemos tolerar nun equipamento público do século XXI. Estamos a falar dun dereito básico, o acceso en igualdade aos servizos municipais. A accesibilidade universal non é unha opción nin un adorno, senón que tampouco é algo que podemos seguir adiando, senón que é unha obriga legal, pero que ademais é unha obriga moral. As administracións locais debemos ser exemplares nesta materia. Non podemos pedir inclusión e logo ofrecer barreiras. Non podemos falar de participación cidadá cando determinadas persoas non poden nin sequera entrar a todas as salas dun edificio municipal. A moción que presentamos non busca confrontación, senón que busca solucións. Trátase dun investimento necesario, prioritario, e que repercutirá directamente na calidade dos servizos que ofrecemos. Se queremos unha Cangas moderna, inclusiva e respetuosa cos dereitos de todas as persoas, temos que comezar polos espazos fundamentais e non podemos negar que a Casa da Cultura é un deles. A accesibilidade non é un luxo, senón que é un dereito, e garantir ese dereito está nas nosas mans. Por todo exposto, a miña moción insta ao Pleno da Corporación a que inste ao Goberno Municipal a adopción dos seguintes acordos. Realizar e executar as actuacións precisas para eliminar as barreiras arquitectónicas e garantir a accesibilidade universal en todo o edificio. Grazas. Ben, abrimos a primeira quenda. Señora Prieto, señora Portas. Señor Iglesias. Bueno, indicar que evidentemente vamos a apoiar a súa proposta, para empezar porque hai moi pouco que facer xa neste sentido, me parece, na Casa da Cultura. De feito, o único punto que queda sin accesibilidade é no último piso, nunha das esquinas. Que eu saiba. Xa se fixeron no seu momento múltiples actuacións para dotar de accesibilidade diferentes partes do edificio e creo que só queda ese. Así que, evidentemente, o traballo nese sentido é pouco. Hai outras cousas, outras deficiencias nese edificio que si creo que van levar máis tempo e maior importancia, como o deterioro das columnas que dan ao mar, pero bueno, en principio, evidentemente, este é un traballo que consideramos que non vai levar moito, nin en cartos, nin en tempo, e vamos a apoialo. Pecha a primeira quenda propoñente. Bueno, a ver, iso de que solamente unha esquina non é certo. Vamos a ver, primeiro, as zonas de estudio, que son as galerías exteriores de ambos os lados, teñen 4 escaleiras en cada sendo lado. Vamos a ver. Iso en primeiro lugar. En segundo lugar, se queremos acceder á parte superior da biblioteca, a coller un libro, temos unhas escaleiras de caracol. Creo que unha persona con mobilidade reducida non pode subir por aí. Así que non é nin sinxelo, nin unha esquina, senón que son 3 lugares que non teñen accesibilidade. E a maiores tamén deberíamos de incluir que teñan baños accesibles, porque tampouco son. Ben, nese sentido, como resposta ao señor Iglesias e como resposta aos demais concelleiros, pois nada, porque non dixeron nada, basicamente. Eu entendo que é un edificio antigo,
E si é certo que se lle fixo unha reforma, concretamente no ano 2010, con ese plan Zapatero que pretendía paliar esa crise económica que xurdira en España e que dotara a todos os concellos de grandes ingresos económicos. En Cangas investiuse concretamente, creo que foi case medio millón de euros na Casa da Cultura, é certo, pero, claro, se poñemos un ascensor que nos leva a unha planta onde temos 4 escaleiras, pois a verdade é que non solucionamos nada. E por iso ven a colación esta moción, que creo que xa é hora, despois de case 50 anos de que César Portela proxectara esta Casa da Cultura, pois poñerlle solución a este impedimento, non? Polo de agora, nada máis. Grazas. Abrimos a segunda quenda. Señora Prieto, señora Portas, Sagrario. Bueno, decirlle ao compañeiro do Partido Popular que a accesibilidade universal tamén era cando vostedes gobernaban, non só cando gobernamos nós, polo de agora nada máis. Pecha a segunda quenda o propoñente. Antón, xa me imagino. Bueno, eu a verdade é que alucino cos diferentes grupos políticos que nunca usen as súas quendas para falar, que é un acto consciente para impedir, pois, evidentemente, ese labor de control ao goberno que debe de realizar a oposición. Evidentemente, se non falan, non se equivocan, se non falan, non os podemos criticar, e así estamos, non? Falando pouco, dicimos unha frasecita e nos vamos. Bueno, eu creo que unha Cámara de Representación Municipal que se reúne únicamente unha vez ao mes, que debería de ser os 12 meses ou anos, e que nin siquiera o é, neste Concello, que solamente nos reunimos habitualmente 10, pareceme vergoñento, non? E menos cando é unha cuestión que eu entendo que nos compete a todos, porque para mellorar pois a dignidade dun Concello como é o de Cangas, non? Nese sentido, pois, dicir que non sei ni sequera cal é a intención de voto de 3 dos partidos políticos que integran esta corporación, e que non usaran a súa quenda nin para dicilo, bueno, pois a min pareceme personalmente vergoñento, pero bueno, confío en que sexa favorable. Polo tanto, para rematar, sí que quero lembrar algo que ás veces esquecemos, é que nos despachos e nos debates, detrás de cada obra, de cada actuación e de cada decisión que tomamos aquí, hai persoas concretas. Hai nenos e nenas que acoden a actividades, maiores que participan en obradoiros, persoas que van estudar, opositores, e moitas delas poden ter dificultades de mobilidade e que tamén teñen dereito a gozar da nosa vida cultural sen depender de ninguén e de ningunha excusa. A accesibilidade non é unha reclamación técnica nin unha cuestión partidista, senón que é a expresión máis básica do respecto, da igualdade e da dignidade. Por iso hoxe non pedimos nada extraordinario, pedimos simplemente que todos os veciños e veciñas de Cangas poidan entrar pola mesma porta e acceder aos mesmos espazos. Iso é o mínimo que merece unha sociedade que presume de ser moderna e inclusiva. Grazas. Ben, non iba a intervir, pero antes de pasar a votar, solo quero aclararlle un par de detalles que dixo. Eu digo en este caso como presidenta da corporación. Fixo vostede unha afirmación, é dicir, que nunca usan o seu turno de palabra. Evidentemente non pode usar a palabra nunca en esta ocasión. Digo porque, claro, evidentemente, e a veces nos extralimitamos e teño que andar a cortar o tempo, como para agora dijamos que non usan nunca nada, solo era por puntualizar. E despois, comentou vostede que efectivamente se fan 10 plenos ao ano, pero iso é algo que está consensuado tamén por todos os grupos da corporación. Sí. Totalmente, é máis, digo máis, cando se aprobou as normas ao principio de mandato iban os 12 plenos e foi por petición vosa que se reduciu a 2, pero non vos preocupedes que se queredes pleno en decembro, temos un pleno sen problema ningún. Non, se falou de facer 10 plenos ao ano. Sí, claro que sí.
Bueno, en fin, o aclararemos na próxima. Non é un turno de debate agora. Teremos a ocasión de aclararlo na próxima xunta de portavoces porque vou de sorpresa en sorpresa. Ben, pasamos a votar sobre a moción. Votos en contra, abstencións e votos a favor. Queda aprobada a moción por unanimidade. Pasamos á moción do Grupo Municipal do Partido Popular sobre a invasión da vía pública cun peche ilegal na Rúa Fomento. Dou paso ao propoñente. Sí, boas tardes a todos outra vez. Antes de nada, facer unha pequena aclaración en referencia ao artículo de prensa sobre este tema do medio de comunicación de Redondela, expresar a miña denuncia ante un titular torticero e que non se asusta á realidade. Desexarlle ao periodista unha rápida e pronta e feliz xubilación. Volvendo á realidade, o casco de Cangas está formado por casas e pequenas plazas e rúas estreitas onde se mestura o comercio, ocio, cultura e residencia. A maior parte son estreitas e naceron coas necesidades daquela época. A Rúa Fomento no seu tramo intermedio ten un punto crítico no que combina a estreitez cun paso en curva que dificulta a vida actual dos veciños. En xullo do 2024, un particular instalou un peche sen autorización ou licencia, peche que se sitúa nese punto crítico da Rúa Fomento que dificulta aínda máis a vida dos veciños e o paso das ambulancias, bombeiros, protección civil e outros servicios. Estes feitos foron denunciados polos veciños mediante numerosos escritos e reunións cos membros do goberno de Cangas. Pasou un ano, pasaron as palabras, pasaron as promesas do goberno e o peche continúa aí. Ante as denuncias dos veciños e a pasividade do goberno de Cangas, para solucionar este problema, o Partido Popular urxe unha solución, polo que traemos as seguintes propostas de acordo pleno. Primeiro, o Pleno de Corporación insta ao Goberno de Cangas a apertura dun expediente de disciplina urbanístico pola instalación dun peche sen licencia na Rúa Fomento. Segundo punto, o Pleno da Corporación insta ao Goberno de Cangas a que se a propiedade non retira o peche de maneira voluntaria, se o Concello de Cangas quen de oficio o retire e se trasladen os costes aos titulares. Ben, grazas. Damos entón a apertura a primeira quenda. Señora Prieto, señora Portas. Sí. Que non depois se me di que non falo. É broma, Bueno, a nós que nos parece interesante esta cuestión, que é unha relación sobre unha disciplina urbanística, algo que habitualmente non ven a pleno, co cal sí que me parece un tema novedoso para este tipo de para a Corporación de Cangas, porque son cosas que non solemos habitualmente traer, que temos que decir que o noso casco antigo sí que non solamente ten este problema nesta cuestión urbanística, sino que ten máis cuestións urbanísticas, e iso teño que dicilo claro. Me doi un pouco que veña unha e que non se traten as demais, porque se algo ten valor na nosa vila, esa é a parte importante, non? O día lei. Calquera ocupación da vía pública sen autorización corresponde, debe ser revisada, se debe proceder a correxila conforme a normativa vixente. O día lei. É dicir, se ten que facer. Me dá igual que estea de vacacións ou que non estea de vacacións ou que estea de permiso, existen uns plazos e se deben cumplir. Por desgracia, a nivel urbanístico, a veces os plazos se demoran, se complican, e todas esas cousas, igual que cando nos mandan limpiar unha leira dun veciño e os plazos se eternizan para a administración local para podernos intervir, ben? Pero iso non significa que estea ben feito e que se teña que actuar, non? Simplemente decir que certamente me gusta que este tipo de cousas veñan porque é novedoso e porque hai máis. Me gustaría haber visto máis disciplinas incumplidas no noso casco antigo. Me hubiera gustado que se trouxeran aquí, que se debatiran, porque en este momento hai bastantes. Non vou decir moitas, poucas non. E en concreto solamente ven esta. Espero que o resto dos veciños do resto das zonas se animen tamén a presentar mocións, porque, se non somos capaces de coidar o noso ámbito que o fagan os veciños, que fagan esa misión de control e de facernos achegar estas propostas, a verdade que me parece unha forma de que eles teñen para participar na vida política e saber realmente como
como se fan as cousas, non? Con rigor, con transparencia e con celeridade. Evidentemente, a Alternativa dos Veciños vai apoiar, porque que sería contrario á lei, contrario á situación que se ten. Considero que o noso casco urbano vale un patrimonio colectivo que debemos cuidar todos e todas, que todos temos que ser vixantes desa situación e que se ten que facer chegar aquí. Si da única forma que temos para resolvelo é darlle voz nesta corporación e neste pleno, pois benvida sea esta moción, a verdade. Seguinte turno. Señor Iglesias. Ben, antes de nada, discúlpeme que vaya a gastar 30 segundos do meu tempo de intervención en facer un comentario sobre a última intervención do punto anterior e o tema da non intervención de algúns grupos en algún punto, que eu si intervín, pero expliquei o que iba a votar. En calquera caso, os comentarios que fixo respecto de non intervención debería revisalos tendo en conta que no pleno anterior hubo grupos como o seu que non interviron nin para decir o que iban a votar, supoño que porque era difícil argumentar o seu voto naquele último pleno, o sea que debería pensalo un pouco. Ben, e agora volvo ao obxecto da moción. Vou falar da parte que lle corresponde á Consellería de Urbanismo, dado que o primeiro dos puntos que se propoñen é a apertura dun expediente disciplinar urbanístico por a destinación dun peche sin licencia de regulamento. Desde o Departamento de Urbanismo leváronse adiante as seguintes actuacións. Xa en setembro do ano pasado, 2024, realízase un informe da Policía e do Inspector de Obras no que se indica a instalación da varanda sen a perceptiva licencia. Se abre ese expediente e se fai un requerimento de que a dona da vivenda solicite o permiso para poder facelo e para indicárselle se o que quere facer, evidentemente, é posible legalmente ou non. Perante este requerimento, indicarlle que se presenta unha solicitude para a instalación da varanda tamén nese mesmo ano 2024, xa. E indicarlle que a varanda, que pode gustar máis ou menos, non é o obstáculo real na rúa. O obstáculo son as escaleiras. As escaleiras, que están bastante máis, ocupan bastante máis que a varanda. Escaleiras que, por certo, creo que, se non me equivoco, incluso xa antes de que hubiera o PEPRI, bueno, a varanda é do ano pasado, estaban aí esas escaleiras. En calquera caso, decirlle que o que nos pide sobre a apertura do expediente fixose xa o ano pasado. E en canto a retirada do peche, como lle digo, tamén solicitaron o permiso e deuselle o permiso. Dado que os informes ao respecto non dicían o contrario. Outra cousa é que desexemos todos que efectivamente se poida retirar parte das escaleiras para que se poida enchar o paso para os vehículos de emerxencias. Vale. Gracias. Pechan como propoñente. Nada, sobre o comentario de Vitoria, isto traes outra vez ou traes este tema ao pleno sencillamente porque pasou un ano, pasaron as palabras, as promesas de que lle iban a tirar e sencillamente pois a barandillenda siga ali. Sobre este tema, algúns concelleiros do goberno e a alcaldesa están sobradamente informados por infinidade de escritos que os veciños, así como reunións que tuveron se lles prometeu esa retirada. Ata incluso vivíronse situacións tensas con algunha palabra malsonante. Dende o Partido Popular pedimos unha solución e o apoio do Pleno para dar unha solución a este problema que dende fai máis dun ano viven o que son os veciños, que dificulta o paso a esas ambulancias, bombeiros, que en algún momento o mellor pode ocasionar algún problema, oxalá que non. Reivindicación dos veciños que está avalada pola propia normativa municipal. O PEPRI, Plan Especial de Protección da Reforma Interior, o PEPRI ocupa o frente de Cangas dende a Rúa Fomento ata Méndez Núñez. Cando se fixo o PEPRI e aprobouse no ano 2000, este plan respetou a configuración das prazas e rúas mantendo os anchos existentes, excepto nun punto,
punto que ten o PEPRI unha alineación e que obriga a dúas casas a ser retranqueadas. Pois ese punto é exactamente onde se sitúa o peche da Rúa Fomento. Este é o plano oficial do PEPRI e nese círculo están esas dúas casas onde está a alineación que manda e o que di que ese peche está na vía pública. É dicir, os redactores do PEPRI no ano 2000 detectaron esa estreitez que amordezaba e taponaba o casco vello, polo que propuseron ese retranqueo desas dúas casas. É dicir, ese peche de acordo coa alineación existente do PEPRI do casco vello está na vía pública. Peche sen licencia, xa que non consta no Concello esa licencia, polo que aínda, con máis razón, están avaladas as queixas dos veciños. Abrimos entón o segundo turno. Señora Martínez. Creo que me toca a min, porque quen falou cos veciños neste caso fun eu, quen foi ca arquitecta municipal. Temos que estar en silencio, por favor. Fun eu, quen foi co arbañil, fun eu. Sí que é certo que se foi a medir, e sí que é certo que a alineación está, habría que sacar a balandilla, e no caso de que fora legal, retranqueala hacia atrás, así que fomos, os veciños o poden corroborar que estuvemos ali con eles, pero o que se encontrou é un tubo, unha conexión na última escaleira que o técnico ten que mirar como se reubica. Iso non quere dicir que non se vai a facer o do último escalón. Teño aquí as fotografías. Tamén é certo, como moitos saben dos veciños, que esta concelleira falou ca propietaria para que ela o fixera de maneira voluntaria este retranqueo, cousa que non fixo, e que en canto teñamos o informe que ten que facer a arquitecta do PEPRI, pasaremos a retranquear como así pediron os veciños e as veciñas. Nada máis. Veña, temos que manter o silencio. Logo, en turno de rogos e preguntas, hai un tempo para vos. Es turno para o señor Iglesias? Non? Entonces remata a segunda quenda o propoñente. Escoitando a señora Martínez, ben podíamos buscar unha solución. Busquemos unha solución. O que pasa é que estou escoitando o señor Iglesias, escoito a señora Martínez, e parece que un fala dunha cousa e outro fala doutra, porque un fala de que vai na sacar e outro fala de que xa ten licencia e o van a deixar así. Como decía nas miñas primeiras intervencións, esta moción o que recolle son as denuncias do que son os veciños, que se sinten desprotegidos e ninguneados, nada máis. Por iso chegaron a Xunto Nós, donde o único que se pide é darlle unha solución. Denlle unha solución. Polo que pido o apoio a esta moción e o compromiso da señora alcaldesa a que se asilice e se comprometa nun plazo ante os veciños para esa reposición do que é a legalidade. Porque esa paranda ou ese peche está na vía pública. Ben, vou a recoller o testigo. Eu creo que neste punto vamos a estar todos de acordo. Os veciños, en este caso, cando tuve unha ocasión de falar con eles, así yo transmití. Si me deixaran, iba eu mañá cunha radial. E dixocho en serio, pero non me deixan. Entonces, como di o señor Antón, con toda razón, lamentablemente, a veces a burocracia e a lei é máis lenta do que nos gustaría. E aínda así, sigo esperando que chegaremos a bo termo, aquí vos lo digo públicamente. Non está exactamente na miña man, pero, bueno, estou segura de que vamos a ter unanimidade nesta moción. Pasamos, en máis, a votar. Votos en contra, abstencións e votos a favor. Queda aprobado, efectivamente, por unanimidade. E vamos coa última moción. Eu, por alusións ao señor Iglesias, sí que me gustaría dicirlle unha última frase, moi breve, que era que hai unha diferencia notoria entre non intervir como fórmula para manifestar a nosa oposición ao proceder deste goberno e non falar dunha forma consciente e reiterada pola súa indiferencia. Nada máis.
Pero, a ver, non vamos a entrar en debate, pero a interpretación do sentido do silencio pode facela libremente cada quen. Quer dicir, esa mesma lectura que vostede fixo do seu silencio, eles poden decir que o seu silencio tamén tiña exactamente esa significación, pero non cabe entrar a valorar eso agora. Vamos a ir coa última moción da orde do día, que é a moción do Grupo Mixto sobre parar as verteduras fecais na ría de Aldán. Doulle paso a propoñente. Ben. A UTE Gestión Cangas é a empresa concesionaria do noso Servizo Municipal de Abastecemento e Saneamento do Concello de Cangas, estando obrigada contractualmente a explotación, mantemento, conservación e reparación da rede de sumidoiros. O Concello de Cangas promoveu obras de mellora na ría de Aldán co obxectivo de eliminar as filtracións mediante instalación de redes separativas e mellora de bombeos, garantizando a estanqueidade total do sistema. Non obstante, a propia UTE, mediante o informe de contestación presentado por Rexistro de Entrada deste Concello 27 de novembro do ano do 24, recoñece a persistencia e a gravidade das deficiencias que as obras recentes tiñan que haber correxido. Fala do EVAR de Pinténs, que di que desborda frecuentemente debido a filtración de augas pluviais, fala da EVAR de Vilanova, confirmase a evidencia de que xa se dá un alivio. A UTE está pendente de permisos de verteduras de augas de Galicia para a renovación, a pesar de que a estanquidade deste EDAR era un obxectivo do proxecto. Fala de Vilariño, a UTE inspeccionou e informou que as pluviais están canalizadas ao saneamento. Para nós, o segundo é a inacción e no cumprimento das obrigas por parte deste Concello, e a pesar da recepción dese informe da UTE o 27 de novembro, non se lle requeriu a UTE a corrección das deficiencias nas execucións das obras, as cales seguen provocando verteduras e filtracións. A UTE, como adxudicataria, ten a responsabilidade de intervir coa máxima dilixencia nas operacións que requiran unha actuación urxente e detectar todos os danos ou averías, e a persistencia de verteduras de augas fecais constitúe unha urxencia ambiental e sanitaria no noso Concello. Ademais, dado que os fallos persisten dentro do período de garantía desas obras, o Concello, como promotor da actuación, está incumprindo, por non exixirlle a UTE, o seu deber de vixiancia. O prego de prescripcións técnicas asinado pola UTE con este Concello exixe que a concesionaria desenvolva un sistema de xestión de calidade medioambiental que debe estar certificado. Tamén se debe fomentar a participación cidadá e a motivación, concienciación e sensibilidade cidadá. A Mesa de Medio Ambiente é un instrumento fundamental para garantizar ese control e a xestión medioambiental da concesión e asegurar a correcta implantación destas melloras, pero non se convocou nunca. Entón, os puntos de acordo que a alternativa trae a este pleno son requerimento urxente da reparación a UTE, insta ao Goberno municipal a requerir a forma inmediata e urxente a UTE a que proceda a reparación a súa custa de todas as deficiencias estructurais que provocan os desbordamentos e verteduras nas EVAR de Pinténs, Transformador, Vilariño, Vilanova, é dicir, a subconca de Aldán. Esta reparación debe facerse por tratarse de incumprimentos da obrigación de mantemento e por defectos de execución das obras realizadas entre o ano 2019 e o 2023. Iniciar de forma efectiva o expediente sancionador e impor as penalidades que correspondan a UTE por grave incumprimento das súas obrigas de mantemento e conservación da rede. Ordenar a realización dunha inspección técnica e unha auditoría de garantías nas obras de saneamento executadas nos últimos 4 anos para determinar o grado de estanqueidade real da nova rede, tanto de PVC como a das EVARs, tal como permite a facultade de vixiancia e control deste Concello. E terceiro, convocar a Mesa de Medio Ambiente, instar ao Goberno Municipal a convocar de forma inmediata a Mesa de Medio Ambiente co obxectivo de supervisar e controlar a xestión medioambiental dos servizos, tal como exixe o prego de prescripcións técnicas, e para fomentar a participación e concienciación cidadá sobre o ciclo integral da auga. Esta é a nosa moción. A que ven a raíz isto? Lles explicamos. Resulta que un colectivo, a Plataforma de Augas Limpas de Aldán,
presentou neste Concello unha lista de deficiencias que atopou na rede de saneamento da Ría de Aldán. A esas deficiencias colle a UTE Xestión Cangas e responde dicindo que actuacións se deberían facer para que esas deficiencias sexan resoltas. Cal é a nosa gran sorpresa? Nos atopamos con que eles pretenden resolver algo que se supón que arreglaron nos últimos 5 anos, con diferentes obras. Tanto con diferentes obras que esas obras alcanzaron casi 4 millóns de euros. É dicir, existen obras nos últimos, desde o ano 2019 ao 2022, que inclúen estas deficiencias que se supoñan que se iban a subsanar naquel momento. E agora pretenden volver a cobrarnos 13 millóns, que é o que pon o informe. Por iso se trae esta moción. Grazas. Abrimos, entón, a primeira quenda. Señora Prieto, non. Señora Martínez. Señora Iglesias. Bueno, non deixa de asombrarme a capacidade da concelleira alternativa para esquecer que estiveron gobernando con diferentes nomes desde 2015 ao 2023 e que ela mesma foi alcaldesa ao final do anterior mandato. Nese tempo, de feito desde o 2019, levouse adiante o proxecto do que fala e parece que non o controlaron moito na súa execución, se atendemos á súa propia moción, porque se ben é certo que algunhas das obras se remataron xa neste mandato actual, ou, por exemplo, o separativo de pluviais na zona do Viñal e da Baixada do Rapallo fixéronse durante o anterior mandato e di vostede que resulta que están mal canalizadas. E non parece que o control que naquele momento o seu goberno facía destas obras non era o máis adecuado. En calquera caso, por a nosa parte, estamos de acordo en comprobar a correcta realización das obras e en sancionar se non se fixeron correctamente. Tamén me gustaría saber cantos expedientes sancionadores abriron vostedes neses 8 anos que estiveron gobernando. En canto á auditoría, o deseño que xa temos iniciado da próxima auditoría, recorde que este ano se fixo a de infiltración de pluviais, pero hai que facer, consideramos que hai que facer unha segunda. Nesa xa se inclúe o que piden vostede do tema da estanqueidade e moitos outros puntos que consideramos tamén fundamentais. En canto a esa próxima auditoría, non temos ningún problema en que se discuta no ámbito da Mesa de Medio Ambiente, sin ningún tipo de problema. E por todo iso vamos a votar a favor da súa proposta. Agora, espero que na súa segunda intervención me aclare si ese comentario sobre que as pluviais están canalizadas ao saneamento na zona de Vilariño, si vostedes, cando se fixo a obra do separativo do Viñal e do Rapallo, se o controlaron, ou si lles deu igual. Gracias. Turno para o Partido Popular. Ben, nos creo que sempre defendimos este tipo de mocións porque as vemos necesarias. Entonces, dende o primeiro turno, aclaro que, por suposto, vámola a votar a favor. E por que vamos a votar a favor? Pois porque somos coherentes, porque levamos moito tempo dicindo o mesmo e porque entendemos e compartimos todo o que aquí se explica e se di. A guerra de por que non o fixeche ti, que empezou agora o señor Iglesias, bueno, creo que se un ten un pouco de amor propio e sabe estar, a deixaría. Non hai que facer unha crítica ao que estuvo, porque cando un colle un mandato, un goberno, é precisamente porque di que vai cambiar o que se fixo mal. E vostede non ven aquí hoxe a decirlle o que non fixo outro. Vostede debería vir aquí hoxe a traer solucións, que non trae nunca. Retrotraerse ao pasado, bueno, é unha fórmula que funciona ata que deixa de funcionar, señor Iglesias. E vostede o encargado de Medio Ambiente. Cantos expedientes abriu vostede? Porque iso tamén hai que preguntalo. Cantos? Este colectivo, ao que vostedes inicialmente tamén, bueno, tiñan certa sintonía, bueno, pois agora non lles gusta que traian tamén este tipo de informes, non? E, home, é normal que non lles guste porque di todo o que non fixo este goberno ao que vostede pertence.
E a moción vai precisamente desta etapa, da súa, non vai das etapas anteriores. Entón, aquí o que temos é que dar resposta aos problemas que existen e de cara ao futuro. Porque xa sabemos que o que non se fixo antes non se vai facer agora. Pero vostede ten, neste momento, o deber de traballar. Aquí se aprobaron varias mocións na súa época. Señora alcaldesa, cando acabe a súa concelleira, sigo. Eu non interrumpín a vostede. Así que respete, por favor. Aquí, na súa época, no seu goberno, señor Iglesias, se aprobaron varias mocións na que se lles pedía que iniciara expedientes contra a empresa concesionaria respecto dos vertidos, todos os vertidos. E vostede non fixo nada. Non fixo nada. Tamén pedíamos que se remitiran ditos expedientes á Fiscalía como delitos medioambientais, e tampouco fixo. Tampouco fixo entrega aos distintos grupos municipais do listado de obras realizadas con cargo ao plan de inversións ou o plan de mantenimento. Tampouco. Así que creo que non ten autoridade para vir aquí a falar do que outros non fixeron. Vostede preocúpase de traballar vostede e de facer vostede. E todo o que pide a moción de alternativa dos veciños está sen facer. E todo o que pide se pode pedir a este goberno o que usted pertence e precisamente a área que vostede comanda. Nada máis. Abrimos a segunda quenda de 3 minutos. Hai no que pecha ainda Victoria. Victoria, pechas ti a primeira quenda. Ben, bueno, goberno meu anterior do 2015-2023. Do 2015-2019 a área levaba o BNG. É unha pena que recurra atrás e se quece dos seus compañeros de partido. Reiteramos. E que ademais me ataca para defender a UTE, que é o que máis me doe. Mira o que lle digo. É que máis me molesta, porque esta moción non ataca ao goberno municipal, lle di que actúe ante algo feito. Lle se explico moi facilmente. Se fan unhas obras en Aldán que di na súa memoria que teñen que cumplir justamente coa separativa de pluviais, que debe desaparecer os ingresos de pluviais na rede para conseguir ir minimizando os vertidos a ría de Aldán. E se van facendo por tramos. Justamente, recordo ben que houve unha mangueira botando directamente en Vilariño, en Río Esteiro, durante 2 meses, porque justamente todo o que foi o 1.800.000 que valeu esa obra, solamente a da Sucunca de Aldán, pero aquí hai máis proxectos pequenos, non se podía poñer en funcionamento inteira mentre non se resolvera o gran bombeo que ten Vilariño. Ben? Por iso non se puxo a funcionar. Con respecto aos dos proxectos anteriores a eses, ten informes técnicos favorables dentro. Pero non firmamos os finales de obra, igual que non o fixemos con algunha outra obra que, ademais, que casualidade, sale hoxe no xornal. Se fai unha inversión de 1.800.000, non se remata cando nos saímos, e se aproba despois. Se eu non lle estou dicindo que vostede fora poñer os tubos e os puxera mal. A cuestión está é que se meteron 3 millóns de euros nunha obra que realiza a UTE Xestión Cangas, que o fai cos cartos dos veciños e das veciñas de Cangas, e que agora a propia empresa que o realizou dentro do ano de garantía desa obra recoñece por escrito a primeira vez os erros todos que ten esa obra, aínda que intenta camuflalo no seu informe dicindo que son cousas novas. O único que eu lles votamos en cara dende a alternativa con esta moción é que dende novembro que vostedes teñen ese informe non lle requeriron a UTE logo que cumpla coa subsanación desa obra. Esa obra está en garantía. Se non cumple por o cal se lle paga, terán que subsanalo, como yo reclamaríamos calquera na nosa vivenda se nos fan unha obra e non la fan mal. É dicir, temos unha garantía que nos ten que cubrir. Pois isto é exactamente o mesmo, é o único que se lle reclamou ao goberno. O resto se ten que reclamar a UTE. É a propia UTE a que recoñece que non cumpliu, e vostede o está defendendo.
Bueno, e además votase un goberno onde os seus compañeros de partido tiveron responsabilidade de goberno nesa mesma área, que además é alucinante. Eu a vou defender porque traballaba moito esa compañeira do BNG. O digo así claro, o digo diante do micrófono para que se escoite. Ben, o digo enormemente claro, porque quen traballa o merece recoñecer independentemente da cor de partido, ben? Reiteramos, a Alternativa dos Veciños cree que é a oportunidade en este momento de esa caída de resbalón que fixo a empresa, porque además nese informe di que para arreglar todo o problema fan falta 13 millóns máis. O sea, non lle chega cos invertidos que ahora dice que para arreglar todo vale 13 millóns. Non me estou metendo nas partes nin siquiera dos ríos que nin siquiera son de Cangas. Non me vou a meter na parte dese informe, porque é un poquito así, copia e pega. Ben? Nin cousas que non teñen moito sentido. Pero sí nos metemos nos proxectos executados e nas deficiencias que a propia UTE recoñece. Vostedes teñen unha carga de proba tan importante e tan significante, firmada pola propia UTE, recoñecendo que fixeron malas obras, que son cartos de todas e todos os veciños, reclamen que fagan ben as obras e que susanen os erros que les recoñecen aí. Ese é o único que se lle está pedindo, creo que non estamos votando con ninguén. É dicir, estamos pensando en que cando se fai unha obra e nos costa tanto porque non temos os cartos neste concello, que se cumplan. Moitas veces facemos unha obra, hoxe está ben, pasa o tempo, se dilata, hai calquer tipo de problema, pero para iso teñen as garantías, terán que cumplilas, se terá que ver cando vaya o lixo polos tubos se entra ou non entra auga. Hoxe eles o recoñecen. Pois simplemente lle o reclamen, é o único que se lle está pedindo, porque estamos en garantía. Ben, abrimos entón a segunda quenda. Señora Prieto, señora Martínez, señor Iglesias. Bueno, vou ter que repetir, creo que a intervención anterior, porque o non se entendeu ou non se quiso entender. E non me parece ben a alusión que fixo vostede a miña compañeira de partido que formou parte da cooperación hasta o 19, porque este proxecto completo fíxose despois de que ela xa non era concelleira. Xa non tiña responsabilidades de goberno. Este proxecto iniciouse no 19 e aprobouse definitivamente no 20. E esa compañeira miña xa non tiña responsabilidades de goberno ningún nesa época. Ningún. O gallá tivera naquela época, porque mellor non había estes problemas. Claro. Eso, a primeira aclaración. A segunda, en ningún momento dixen que non se lle vai a reclamar a UTE o arranxo destes problemas. Cando di vostede que defendemos a UTE, non sei en que parte da miña intervención lle debo entender iso, porque dixen, e vou repetir tal cual, pola nosa parte estamos de acordo en comprobar a correcta realización das obras e en sancionar se non se fixeron correctamente. Iso foi o que dixen. O sea, que non defendo a UTE neste caso. Vale? Entón, aclarados os dous puntos, evidentemente, mantemos que imos apoiar a súa moción. Estamos de acordo no que están pedindo. Por suposto que sí. Pero, desde logo, non digan o que dixe vostede da exconcelleira do BNG. Non tiña responsabilidades no goberno cando isto se aprobou. Tiñanos solamente vostedes. E non tiña esa responsabilidade porque cando chegaron ao acordo de goberno no ano 2019 deixaron o BNG fora. Deixaron o BNG fora. Seguinte turno, señor Armelo. Nos, o que dixen na anterior quenda, imos aprobar esta moción porque nos parece coherente, vai na liña do traballo que levamos anos facendo e o que pedimos é a este goberno que cumpla, que abra expedientes. É certo que ten aí moitos datos dos que antes carecía e que esta moción non pase a engrosar as mocións gardadas nun queixón, que se faga efectiva porque temos aquí, bueno, a proba que vostedes precisaban para acabar con ese contrato tan malvado e do que se queren desfacer.
E agora teñen a oportunidade, a ocasión e a proba. Nada máis. Ben, pecha a propoñente, ten 3 minutos. Ben, bueno, me parece alucinante as palabras do concelleiro do BNG e o vou a decir moi claro, vale? El é quen di 2015, 2023. Non o digo eu nunca. E despois reitero, esta persoa que fai 2, 3 obras nesa zona que despois se suman a outra obra. É dicir, a obra da Sucunca de Aldán que se fai no meu goberno é de 1.800.000, sumado con todas as obras anteriores desa mesma Sucunca que fai exactamente o proceso completo, alcanza os 3.150.000. E evidentemente a defendín antes e o volvo a reiterar. Entón non vexo onde considera vostede esa tal. Eu non falei do 2015 e o quero reiterar, non houbera falado do 2015 absolutamente para nada. Vamos ir ao importante, que eu creo que é o que importa. Este Concello tivo e terá sempre moitísimas máis obrigas das que moitísimas veces nos podemos facer cargo económicamente cos orzamentos que temos. E iso temos claro todos que pasamos con responsabilidades políticas neste goberno. Pero si para iso, justamente cando empleamos os cartos, non nos controlamos e non aseguramos que iso se faga de forma correcta ou que cumpla as expectativas dentro dos prazos de garantías, pois evidentemente como se tiráramos os cartos de forma non eficiente. Moitas veces, aínda que esas obras non sexan as eficientes correctamente, non o sabes hasta pasado un tempo ou hasta conseguir a proba de carga suficiente para poder reclamalas. E iso é o que vai esta moción. É dicir, nós o que solicitamos é que xa temos a proba suficiente, porque hai un informe escrito e firmado pola UTE dos erros desas obras. Onte, hoxe 27 de novembro, se non me equivoco, 28 de novembro, onte fixo un ano que a UTE meteu por rexistro ese informe. E o goberno non presentou nada, nun ano. Alégrome que gracias á nosa moción se vaya a tramitar iso, concelleiro de área. Pero yo digo, onte, 27 de novembro, fixo un ano que ese informe está no seu poder. E non se lle requiriu nada. O único que pedimos a alternativa, mira que non demos prazo, é que se lles exixa, porque teñen que cumplir. É unha empresa contratada con cartos do Concello para realizar unhas obras. Existe un problema na ría de Aldán que temos que resolver. Temos que resolvelo nas dúas rías. Pero se temos aí unhas obras e non están cumplindo e estamos dentro de garantía, co cal o Concello ten que salir gratis e eles se ten que responsabilizar de subsanar o que lles corresponde, fágano. Fágano, pídanllo. Pídanllo, levamos un ano de retraso. Simplemente lle pedimos que o pidan. Ben, grazas pola súa intervención. Penso que xa nesta altura manifestamos todos que estamos de acordo con exixirlle a UTE que cumpla. Dende logo, este goberno, e estou de acordo co que afirmou, como todos os que pasaron, non conta cos recursos necesarios para afrontar a gran cantidade de problemas que ten a nosa rede de saneamento. Se ben é certo que polo menos se puderon executar de facto proxectos que foron continuación de outros xa feitos, como o do Espírito Santo. Se fixo unha mellora no depósito de auga, se vai executar agora próximamente tamén unha mellora na Alameda de Aldán, e a intervención que se fará, que estou segura que chegará o día que se vai a facer, sobre a Avenida de Bueu, ten como centro do seu eixo precisamente mellorar precisamente esta rede de saneamentos que é a que está causando os afundimentos da vía que faramos no seu momento, co cal está dentro das nosas prioridades e o demostramos cada día. Hai que apretarlle as tuercas a UTE, estamos de acordo todos e todas en eso, o vamos a ver agora na votación. Pasamos a votar. Votos en contra, abstencións e votos a favor. Queda aprobado por unanimidade. Queda efectivamente aprobada esta moción por unanimidade. Están as dacións de conta a disposición dos concelleiros e concelleiras. E pasamos ao turno de rogos e preguntas.
dos membros da corporación e despois, fora de sesión, cando eles rematen, poderá intervir o público. Doulle paso a Victoria para que comece ela, se quere, as súas preguntas, os seus rogos. No, en pregunta solamente fai un mes que solicitei acceso a diferentes expedientes aos cales non se me dou acceso, non sei se é porque non existen ou porque non se tivo a posibilidade, pero reiterei e non tiven acceso a eles, e un deles justamente o dos autobuses a Vigo, que se pediu neste pleno que se mandara un escrito e que ademais justamente estes días preocupou a noticia na prensa aos veciños e as veciñas sobre o tema de que, bueno, todos os concellos da área metropolitana, menos Vigo, que en renovar o plan de transportes, pois eso claro que nos afecta a todos e a todas. Entón, bueno, pois non sei se é un rogo, se é unha pregunta, é case máis un rogo. Me gustaría ter coñecemento do que pasou con ese tema e, en todo caso, se fixo ou non se fixo e como podemos seguir actuando, porque hoxe en día necesitamos ese transporte. A xente ten que intentar renunciar un pouco ao vehículo propio por moitísimos motivos, que non quero enrollarme. Entón, bueno, pois é importante que fagamos algo con respecto a iso. Outra cuestión é, bueno, que tamén na prensa saiu hoxe recoñecendo a UTE que levaba 6 meses sin funcionar os rayos UVA que estaban na depuradora e que agora xa empezan a arreglarlo. Me gustaría saber por que 6 meses sin resolvelo. Digo de palabra o que poñía na prensa, que non sempre é real, pero, bueno, si tamén vou pedir acceso ao expediente, me vou a tirar 8 meses esperando a que mo dean, pero vou no pedir, que quede claro o concelleiro, que yo vou a pedir un pouco para ver por que eso non se resolveu antes. O declararon hoxe directamente nos medios de comunicación. Me gustaría saber como está a concesión das naves de Ogea, porque sí que se fixo público o proxecto e tal, pero non sei como está esa tramitación. E, bueno, quería rematar con un rogo, e o quero facer o concelleiro do Partido Popular de antes. Alternativa, por desgracia, suelen facernos calar habitualmente en cada toma das nosas posesións, porque sempre é certo que a mí me gusta lerear bastante. A min, bueno, e o concelleiro de Medio Ambiente tamén o cortan. Ben, sí que é certo que habitualmente pois eu apoio a versión que dixo a alcaldesa, un trociño solo, onde di que ás veces o silencio é para significar algúns rexeitamentos ou é que non é necesario repetir o mesmo que xa dixo no pleno anterior. En moitos destes casos, neste caso consideraba que a Casa da Cultura non tiña moito máis que decir co que poñía a moción, que tiña toda a razón no mundo e así foi o noso voto a favor, pero respeto moito o seu traballo nesta corporación e para a próxima vez, inda que sexa 4 palabras, ya dedicarei a súa moción, pero certamente a alternativa non tomou a decisión de falar porque considerou que estaba todo dito. Seguinte, señora Armel. Ben, eu tamén pedín acceso a varios expedientes, tampouco teño acceso, entón me gustaría que se me dera, ou se non se me dá, que se me explique o motivo. E despois, bueno, hoxe contestaron, non? Xa facía tempo que non se facía esta contestación do día do pleno a todas as preguntas acumuladas, pero eu creo que da miña non se enteraron ben. Entón vou reiterar. Eu non fixen aquí unha pregunta oral, porque vostedes me din, tras revisar a videoata do pleno de setembro, comprobouse que esta pregunta non foi formulada nas súas intervencións. Evidentemente que non. O que dixen foi que a presentei por escrito para que se me contestara ou no pleno ou por escrito. Entón, a pregunta está feita por escrito e me gustaría que se contestara por escrito como marca realmente o ROF. Feita por escrito, contestada por escrito. Aquí o único que fixen foi alusión á mesma para que souberan que estaba aí, porque como non se contestaba, solamente para eso, nada máis. Bueno, eu tamén quero facer referencia á pregunta que fixen o pleno pasado, do que son, que se me contestou agora sobre que bueno, que foi un problema técnico de unha praza dun delineante que non tiñan. Bueno, vou a volver a repetir a pregunta porque eu non falaba, non preguntei por temas técnicos. Eu fixen outra pregunta e vou a deixar bastante clara. Quero saber, ou queremos saber, o noso partido, o noso grupo, quere saber que se fixo cos 50.000 euros
que se aprobaron no pleno para que o equipo redactor terminara o seu traballo. Ese é unha. Despois tamén quero facer referencia a outro rogo que fixera en un pleno anterior, porque nas pequenas cousas, que a veces parece que son pequenas cousas, pero solucionan grandes problemas. E un deles foi a falta de limpieza das cunetas. Eu pedinlles e rogueilles que se limpiaran as cunetas. Está ben que se limpien as ervas, pero limpiar as ervas, se non se limpia a cuneta, estamos facendo un problema maior, porque está acumulando. E, de feito, estas últimas semanas houve choivas moi intensas e causaron moitísimos problemas. E parte deses problemas foron por a falta de limpieza das cunetas. Por lo tanto, volvo a rogar que, na medida do posible, se vayan limpiando as cunetas. Ainda que non sean todas xuntas, pero que se vayan pouco a pouco e que se faga un plan de limpieza. Nada máis. Boas noites, eu quería facer unha pregunta e un rogo. A pregunta é sobre o reloxo meteorolóxico de Alameda Félix Oase, se temos algunha novedade. A verdade é que sería sorprendente, despois de tanto tempo, pois ter algunha noticia do que vai acontecer. E despois o rogo sería que as mocións que se aproban no pleno que se cumplan, que non queden un saco roto aí, que non se sabe que pasa con eles. Boas noites. Eu teño un par de preguntas que están relacionadas co día que acabamos de celebrar, do 25N, contra as violencias machistas. Cando se convocou a Mesa de Igualdade, eu como representante do Partido Popular propuxen varias ideas. Unha delas, mandei o parágrafo para incluir no manifesto que decía: hoxe acendemos velas que iluminan a memoria das que xa non están, das que foron silenciadas pola violencia, cada chama é un berro de xusticia, unha promesa de non esquecer, pero tamén acendemos luz polas que seguen aquí, polas que loitan cada día por vivir libres e sen medo. Que esta luz colectiva sexa o noso compromiso. Non apagaremos nunca a memoria nin a esperanza, porque cada muller viva e libre é unha victoria fronte á escuridade. Despois tamén aportamos 4 frases para poñer como lema. Eran: encender luces contra a violencia, luz para as que xa non están, encendamos velas polas que non están e todavía loitan, e que a luz venza a violencia. Unha idea que eu propuxen, que gustou moito a todos, foi a de levar velas en símbolo de culto, polas que xa non están, é isto. Entonces, trataba esa idea de encender velas, leválas, e despois subir de volta e poñelas en forma de 25 diante do Concello. Parecíame algo que iba a quedar moi lucido, que iba a quedar moi bonito, e a todas lle gustou moito esta idea. Resulta que despois, cando se convocou, se pedía ás persoas a que quixera que levara unha vela. Eu penso que isto podía haberse feito dentro do Concello, que se podía haber destinado unha cantidade pequena, que non é unha millonada, comprar unhas velas para poder haber feito isto. Entonces, eu quedeime sorprendida cando mirei que faltaba ese detalle, que é un detalle que eu creo que marcaba a diferencia e facía o acto un pouco máis grande. Entonces, a miña pregunta, teño 2 preguntas. Unha é, quixera saber canto invertiron en facer a celebración dese día, e quixera saber se non lles dá vergonza falar de encender velas e de prender luz, se non había ni unha sola vela. Porque, non sei, pareceme que era unha cousa que era fácil de facer, era algo sinxelo e simplemente requería de vontade, porque por cartos non creo que fora de unha entidade como un concello que non tuvera un pequeno presuposto para comprar unhas velas, 50 euros, 100 euros, como moito sería. E nada máis, se me poden contestar, non creo que fora culpa de Promalar tampouco. Nada máis.
Moi boas tardes a todos. Xa que están aquí os veciños da calle Fomento, pois quería facer un rogo. Entre a calle Fomento e a Rúa do Seixo hai unha rampa que outro día, ao pasar por ali, pois varias persoas me comentaron, me coñeceron e me dixeron se podía facer unha pregunta ou un rogo por o tema desa rampa que a veces moitas mulleres suben co carrito e non teñen donde agarrarse. Si era posible poñer unha barandilla. Non sei se vostedes están situados onde estou dicindo. Sabedes onde a calle Fomento e a Rúa Seixo, que vai hacia o edificio que vai a salir a calle Avenida de Vigo. Sí. Nesa costa, si pode ser, porque hai xente, mulleres, que teñen pois carros e suben con carro por ali para apoiarse, para subir, se pode facer algo, porque subir cun carro por ali sin apoio é moi complicado, non? Despois de moito tempo, pois me alegro de que no cementerio de Cangas pois hayan feito, aínda que sexa un pequeno arranxo, non? Estaba un pouco desde fai tempo a monte, e agora pois se fixo un pequeno arranxo, digo, de arranxo normal, arreglar os xardíns e demais. Son desde aquí o que pido que debería haber unha partida tanto para o cementerio de Cangas como para o cementerio de Ío, porque a verdad que non están en condicións, digamos, despois de tanto tempo, pois a verdad que necesitan un arranxo, sobre todo tamén o de Ío, porque outro día me cuadrou, pois hasta hai silvas por encima dos nichos, non? Entonces, pois sería bo que cada ano se pudera facer unha partida para ese tipo de cementerios. O que viña dicindo era que tamén me pediron, porque tamén vou por ali a menudo, si podía ser, máis que nada, porque outro día pasou un detalle, había unha señora sentada, unha señora maior sentada nunha tumba destas que están baixo terra, entón estaba sentada porque estaba cansada a muller que viña de subir as escaleras e unha persona maior. Si era posible poñer que sea un banco, dous banquiños, pois en algún lugar do cementerio, pois para que as persoas maiores poidan sentarse tranquilamente, nada máis. Por último, me gustaría saber, porque o falamos aquí tamén, na calle Méndez Núñez se quitaron os árbores, e me gustaría saber cando se van a repoñer, porque vostedes desde aquí dixeron que o mellor que en un certo tempo se iban a colocar. De momento hai unhas macetas, as cales, puseron cando se cortaron porque dixeron que estaban os árboles con unha enfermedade e demais, e queríamos saber se se van a repoñer ou definitivamente non se vai facer nada. Nada máis, moitas gracias. Entonces damos... Sí. Un rogo para unha aclaración que comentou a alcaldesa. Cando falamos da periodicidade dos plenos, nós temos claro que o ROF establece que ten que haber un pleno con frecuencia mensual. Témolo claro. E o que solicitamos, era o que se viña facendo sempre, era que se celebraran todos os plenos o último venres de cada mes, salvo o mes de agosto e o mes de setembro, que o pleno de agosto se celebrara entre o 9 e o 20 de setembro e o pleno entre o 7 e o 15 de xaneiro. Eso é o que pedimos naquel momento e o que se le viña facendo máis de 30 anos nesta Santa Casa. Sinto yo se non se entendeu así. Definitivamente non se entendeu así. Nada, damos entón por pechada esta sesión plenaria e agora fora de sesión damoslle paso ao noso paciente público. Sí.
A ver. Multas, he puesto multas, pues decir que ha puesto multas. Yo quiero saber si hubo esa recaudación y que, por cierto, que el cierre estorba, seguro. Es verdad que el muro y lo de tal, pero no digamos el tubo. Lo que quiero decir que cuando se hizo ese retrateo, realmente se dejó porque no existía previo. Pero ahora sí que se puede hacer, porque mira, voy a poner el ejemplo. En el ayuntamiento de
o que vos dixen nas reunións xa daquela e repetín hoxe é que se abriu o expediente por colocar a barandilla sin permiso. Perdona, pero nas reunións que tivemos no meu despacho falando deste tema... No, dijo que había un expediente abierto. Claro que falamos diso. E xa o ano pasado, ben. E despois, se lle fixo un requerimento, vale? Para que, si quería poñer a barandilla, tiña que solicitalo correctamente, vale? E fixo a comunicación. E entonces existen dous expedientes, o que se lle abriu de infracción por colocala sin permiso, vale? E outro expediente no que esa persona solicita permiso para colocar o... Pero si nos dijiste que no le dabais licencia hasta que hiciera eso. Y ahora nos estás diciendo que le No, habéis dado... digo que o solicitou. Digo que o solicitou, vale? Fixo unha solicitude que non é de licencia, sino de comunicación previa de obras menores. Vale? Bien. Eso non se lle contestou. Pero... Exactamente. Eso é o que dixen isto.
A ver, hai unha palabra pedida ali arriba dun rapaz, debe de ser do vecindario. A ver, solo quero facer un pequeno apuntamento. Bueno, como tanta xente. A ver, o importante ao final é centrarse en que se quite o antes posible. Pero después de decir licencia y lo de contestación, que está hablando una persona que tiene estudios, madre mía. A ver, o que hai que... Eu o único... A ver. Y lo triste de todo esto es que, ¿verdad? Los coches de centro de vías, que son furgonetas tipo C15, que decimos que encierren o tal, pero yo lo que quiero es que pasen ellos, a ver si no le tropiezan. Sucede que las vecinas las tienen que coger, gente que va a centros de día, cuando está lloviendo, por culpa de eso, las tienen que coger y con un plástico, de verdad, con un plástico para que no se moje, llevarla en las sillitas y llevarla hasta su casa. Lo tienen aquí las vecinas, que tienen a sus madres. Es decir, por favor, y yo no me voy a ir de Cascobello, ¿eh? La gente quiere vivir en Cascobello y cada vez la gente joven compra más en el Cascobello. Entonces, lo que no vamos a permitir que este ayuntamiento haga daño al Cascobello, ¿eh? No. Porque realmente es tristísimo lo que nos han hecho, ¿eh? A mí no me sirven ni los gestos ni nada de eso, no me sirve. Lo que sirve son los hechos. Y estoy desencantada, me voy desencantada. Porque lo que parece ser que por lo menos por unanimidad todos habéis decidido que se va a conseguir. Pero a mí lo que me duele en el alma es que aquí, porque a veces pueden ser tripartitos, pero se puede trabajar en grupo. Es decir, lo que quiero decir, fuimos varias veces el Antón porque no encontrábamos, porque estaba por las obras Sagrario, y nos decía, es que yo ya di la orden, tiene que cortar, pero se nos han seguido. Y luego ves que la persona se escapa y dices, aquí pasa algo, pero una, dos o tres veces. Es que hemos echado un escrito explicando que nosotros tenemos fechas, que no somos tontos, que no hace falta ser una asociación para poder hablar. Porque aquí parece que si hay una asociación o gente que hable bien, pues ya está todo arreglado. Pues no. Aquí tiene que haber gente de a pie y espero que venga más gente quejarse del tema de las calles, o de Garrido, o de aquella asociación, que yo estoy en esa asociación. ¿Por qué? Porque soy de Cascobello, no me importa. Pero es que, la verdad, nosotros menos mal que os habéis puesto de acuerdo de solucionarlo. Pero yo espero que se solucione pronto, porque a lo mejor, al paso que vamos, a lo mejor, fíjate, a lo mejor va a ser antes la avenida de Huevo, que te lo digo con todo cariño. Espero que no. Espero que no. No, esperamos que no. ¿Qué pasa? Calle Fomento es una cosita, ¿verdad? Pero vivimos vecinos. No
Bueno, pero que saibades que non é necesario ter unha asociación, que pode vir calquera persoa que queira. Gracias a todos e poder votar a favor. Gracias. E que se resolva o antes posible. Sí. Escuito a eu, pero corta. Sí. Pero deixa que diga. Sí. Un retranqueo. Que aí é moito.